Sí. Polo tema da ordenanza fiscal que se incluía estes dos puntos. E logo aquí suscribirse o apartado 5, que como viña mal en orden, porque viña do 2 pasaba ao 4, xa xusto. Esperamos. Bueno, moi boa noite a todas e a todos. Empezamos coa sesión ordinaria do Pleno da Corporación do mes de setembro. O primeiro punto da orde do día é borrador da acta da sesión ordinaria celebrada o día 26 de xullo de 2018. Partido Popular, algunha observación? No, nada que comentar. Boas tardes a todos. Partido Socialista? PNG? Non, tampouco. Non. Bueno, eu simplemente indicar que me vou abster porque non estiven no último pleno, simplemente por esa razón, vale? Votos a favor da aprobación da acta. E abstencións? 2, tampouco estadas. Ben, o segundo punto da orde do día é a aprobación se procede do ditame do Plan Económico e Financeiro por incumplimento da regra de gasto derivada da liquidación do orzamento municipal do exercicio 2017. Bueno, unha vez feita a liquidación do 2017, cúmplense todos os parámetros, cúmplese a estabilidade e sae remanente de tesorería positivo, pero se incumple a regla do gasto porque no 2016 baixáramos moito o nivel do gasto e o que fai a regla do gasto é comparar o gasto dun ano co inmediatamente anterior. Entón, ao baixar no 2016 e subir un pouco no 2017, ese é o motivo de que se incumpla. Isto conleva a obriga de facer un plan económico financiero que se elaborou, no que estuvo traballando intervención, e isto é o que ven aquí a pleno. Secretario. Señora alcaldesa, da abertura do ditame
dictame extracto da Comisión Informativa. A Comisión Informativa Permanente de Pessoal de Facenda sesión ordinaria celebrada o 24 de setembro de 2018 emitido o amparo do Registro Artigo 126 do Real Decreto 2568/1976 de 28 de novembro dos acordos de la as entidades locais o seguinte dictame que ten carácter preceptivo e non vinculante. A aprobación se procede ao Plan Económico Financeiro por incumplimento da regla do gasto derivada da liquidación do orzamento municipal do exercicio 2017. Interven a señora alcaldesa que indique se trae este plan por establecer a legislación ou cumplirse a regla do gasto na liquidación do orzamento xeral do Concello de Muros de 2017. Dándolle a palabra ao señor interventor. Interven o señor interventor que dique de conformidade co establecido na Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financeira e obligada a elaboración dun plan económico financeiro por incumplimento da regla do gasto en máis de 107.000 euros. Que a causa fundamental foi que no exercicio de 2017 o gasto non financeiro incrementouse con respecto ao do ano anterior en case 200.000 euros, excedendo o previsto para as entidades locais en dito exercicio. Interven a señora Montagudo Romero que indique non tiveron ocasión de ver o expediente, o informe da liquidación a que fai referencia no informe de intervención e di que debe existir un erro no número de informe de intervención que aparece con número 1286, polo que para poder pronunciarse deben ter acceso aos informes. Interven a señora Simal Mayo que indique de momento non teñen nada que dicir na comisión informativa. Interven a señora alcaldesa que indique lle facilitarán os informes da liquidación. Sometida a proposta do Concelleiro de Facenda a votación polo sistema do voto ponderado, amparado no acordo plenario de 9 de xullo de 2015, así como no artigo 68.5 da Lei 5/1997 do 22 de xullo, reguladora da Administración Local de Galicia, acádase o seguinte resultado. Votos a favor, señora alcaldesa, o que representa un 23% dos votos. Abstencións, señoras Montagudo, Romero e Simal Mayo, o que representa un 46% dos votos. En consecuencia, queda dictaminada favorablemente a proposta do Concelleiro de Facenda, que é a seguinte. Únicamente aquí vou dar lectura á última parte, e non dar lectura ao plan económico financeiro. Se mo requiren darei lectura a todo. E nada, é o apartado 5, procedimento de aprobación e publicación. O artigo 23 da Lei Orgánica 2/2012 do 27 de abril de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financeira establece que os plans económico-financeiros elaborados polas corporacións locais deberán ser presentados polo Pleno da Corporación no prazo de 2 meses dende que se produza a constatación do incumprimento e a súa posta en marcha non poderá exceder de 3 meses desde dita constatación. O Plan Económico-Financeiro, de conformidade co disposto no artigo 1 do Orde de Facenda de 2015-2012, 2015/2012, dun de outubro polo que se desenvolven as obrigacións de suministro de información prevista na Lei Orgánica 2/2012 do 27 de abril, deberá remitirse pola propia corporación ou polo órgano que exerce a tutela financeira ao Ministerio da Facenda e das Administracións Públicas no prazo de 5 días dende a súa aprobación. De conformidade co disposto no artigo 23.4 da Lei Orgánica, aos plans económicos financeiros daráselle a mesma publicidade que a establecida polas leis para os orzamentos da entidade e, por conseguinte, será de aplicación o disposto no artigo 165.3 do Real Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aprobou o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Temos que ver algo máis motivo, ¿verdad? Sí, dígame. Do complemento da regla do gasto que non se lee. Motivo, non a preámbulo, non nada. Sí. Creo que está no punto anterior. No punto 2. Sí, pero tamén ten algo na introducción, pero... Na última parte creo que ven... Esta causa esencial. Sí, a causa esencial. Apartado 2, causas. Creo que sí, a causa esencial, creo que é. Ou a causa, Sí. causas. 2. Causas. De acordo coa información orzamentaria, a causa esencial deste incumprimento radica na importante reducción do gasto computable entre os exercicios 2015 e 2016. 598.446 euros con 24 céntimos e o aumento no ano 2017 respecto do ano anterior, 196.277 euros con 20 céntimos. Dado que a regla compara o gasto non financeiro computable do ano anterior incrementado coa taxa de referencia de crecemento do Produto Interior Bruto de medio prazo da economía española. A reducción producida no exercicio 2016 e o aumento no ano 2017 xustifican unha parte importante do incumprimento.
A última parte, o último punto antes da aprobación. Sí. As medidas. Medidas, descrición, cuantificación e calendario. Apartado A, sobre empregos non financeiros. Non se adopta medida algunha ao estar o límite do gasto computable por debaixo das necesidades de crédito para o sustentamento ordinario dos servicios públicos. Apartado B, sobre recursos non financeiros. Descripción. Tense en conta como única medida con efecto positivo nos exercicios 2018 e seguintes o incremento da cota tributaria do imposto sobre bens inmobles derivada da revisión de valores catastrais de carácter colectiva dos bens de natureza urbana, cuxa ponencia de valores foi aprobada no exercicio 2013, con efectos no exercicio 2014. Aos incrementos da cota derivados da nova ponencia de valores aplícaselle a reducción prevista no artigo 68 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aprobou o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais durante un prazo de 10 anos, sobre a diferenza entre o valor catastral obtido da revisión e do ano base 2013, é dicir, que importe distribúese incrementando o valor catastral anual nun 10% ata acadar no ano 10 o valor total da ponencia revisada. Cuantificación. De acordo cos datos en poder desta intervención, o impacto nos exercicios afectados polo presente plan e nos posteriores na medida normativa de carácter permanente sería o seguinte. Cálculo da diferencia de valores catastrais. Tomando como referencia o exercicio 2013, valor catastral 181.598.819 euros con 36 céntimos. Base liquidable é a mesma, a cota tributaria 1.089.592 euros con 15 céntimos. Logo, no ano 2014, valor catastral revisado de 297.414.374 euros con 31 céntimos. A base liquidable son 196.045.719 euros con un céntimo e a cota tributaria é de 1.176.274 euros con 12 céntimos. A diferencia é de 115.815.554 euros con 95 céntimos. En obtención da base liquidable, a aplicación da reducción do artigo 68.1 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, o coeficiente reductor, como se establecía, de 2014 ao 2023 do 0,9, 0,8, así secuencialmente, ata chegar ao 0% de reducción. En canto ao importe da reducción, queres que lea todas as cantidades? No. Vale. Continuo. Calendario. A aplicación da reducción do valor catastral actualizado produciu efectos desde xaneiro de 2014, dando lugar a cambios normativos permanentes deste exercicio. No exercicio 2018, os cambios normativos permanentes producirán un incremento do límite do gasto computable en 57.907 euros con 74 céntimos e de 115.815 euros con 56 céntimos no exercicio 2019, derivado do aumento anual da base liquidable a un ritmo anual do 10% do aumento do valor anual catastral entre os exercicios 2013 e 2014. Conclusión e obxectivo. Os efectos da medida anterior sobre os exercicios 2018 e 2019 dará lugar á obtención dos seguintes resultados en materia de estabilidade, regla de gastos e sostenibilidade financeira. No ano 2018, necesidade e capacidade de financiamento son 371.309 euros con 86 céntimos. O efecto das medidas, 57.907 euros con 78 céntimos, e a necesidade de capacidade de financiamento é 429.217 euros con 64 céntimos. E no ano 2019 a proxección é necesidade de capacidade de financiamento son 188.139 euros con 70 céntimos, o efecto das medidas son 115.815 con 56 e a capacidade de financiamento 303.955 euros con 26 céntimos. En canto á regla de gasto,
O gasto computable no exercicio 2018 son 4.556.152 euros con 24 céntimos e no ano 2019 4.790.087 euros con 26 céntimos. O límite da regla do gasto no 2018, 4.582.242 euros con 6 céntimos e no exercicio 2019, 4.794.983 euros con 91 céntimos. E cumprimento e incumprimento da regla do gasto no ano 2018 sería 26.089 euros con 82 céntimos e no 2019 serían 4.896 euros con 65 céntimos. E na sostenibilidade financeira, no exercicio 2018, a débeda pública son 979.916 euros con 49 céntimos, o que supón un coeficiente de endebedamento do 16,02%, e no ano 2019 a débeda pública financeira serían 785.706 euros con 79 céntimos, sendo o coeficiente de endebedamento do 12,40%. Conclúese que a medida prevista neste plan permite nos exercicios 2018 e 2019 acadar o cumprimento do obxectivo de estabilidade e a regla de gasto. Quere que lea algo máis? No, gracias. Tal cual acaba de ler o secretario no dictame, non hai que tomar ninguna medida excepcional. Decía que tal cual acaba de ler o secretario, ao ler o dictame, non hai que tomar ningunha medida excepcional en este plan económico financiero porque é suficiente a consecuencia da nova ponencia de valores que se aprobou no 2013, que supoñía un incremento que se repartiu en 10 anos. Entón, o aumento que hai xa de por sí como consecuencia desa ponencia de valores é suficiente como medida deste plan económico financiero. Intervencións. Partido Popular. Bueno, pois como ben nos dicía o señor secretario, o plan aprobouse na comisión cos votos a favor do equipo de goberno e a abstención tanto nosa como do BNG. Nos interesaba bastante que nos aportasen a documentación que daba base a este plan, basicamente a liquidación do orzamento 2017, que ten data do mes de xullo. Este documento, que nos chegou coa convocatoria do Pleno, ten algunhas afirmacións que nos gustaría reseñar e que creemos que son de interese para o público. Afírmanse cousas como que os estados orzamentarios e contables non reflicten fielmente os actos con contido económico patrimonial. Apréciase unha falla de seguimento e impulso dos expedientes de recadación de ingresos. Existe un deficiente seguimento dos gastos con financiamento afectado e das desviacións positivas acumuladas, o que ten un impacto relevante sobre a calidade técnica do remanente de tesourería para gastos xerais que fixa a liquidación en 152.000 e pico euros, polo que o señor interventor manifesta reservas respecto de que o seu saldo constitúa un recurso financeiro real e plenamente disponible. O señor concelleiro de Facenda di, en cambio, pois que todo se fai cumprindo as normas e que todo se tramita con máis axilidade e eficiencia que nunca. Tamén di o informe de liquidación que a posición financeira a curto prazo é estable e saneada, mostrando unha mellora nestes últimos 2 anos, mellora que ten o seu orixe nas axudas prepagables recibidas para a concesión de subvencións para a rehabilitación das vivendas do casco histórico, axudas que, como non, veñen da Xunta de Galicia. Tamén di o señor interventor no seu informe que, según o seu criterio, en ningún caso se debeu proceder á devolución de facturas do recoñecemento extrajudicial de crédito que fixo o equipo de goberno, o que suscribimos totalmente e do que xa lle advertimos no seu día. A conclusión a que chega este informe de liquidación é que o superávit do remanente de tesourería para gastos xerais de 152.346,96 euros se convirte cos axustes en menos 149.857 euros. Durante todo o verán estiveron os membros do equipo de goberno presumindo de que reduciron a débeda do Concello e presentando este feito como un gran logro de xestión. A débeda tiña que reducirse sí ou sí, para iso se fixo un plan de axuste. Do que se trata, señores de Compromiso por Galicia, é que ademais deso, de pagarlle o banco, pois se fagan as cousas, se contraten as obras aprobadas, se lle paga o personal, se lle paga os proveedores, etcétera, etcétera. Chámanos bastante a atención que as mesmas normas que lle sirven para decir que reduciron a débeda
lle valen tamén de excusa para explicar a inexistencia de xestión orzamentaria. É o que teñen as leis que algúns lles valen para unha cousa e para a contraria. Como ben comentou o secretario, para corrixir o incumprimento da regra de gasto se propón unha única medida que se vai a producir polo incremento da base liquidable da contribución. Cando pedimos a rebaixa da cuota do IBI, xa lle dixemos que esa rebaixa se vería compensada polo incremento dos valores catastrais nun 10% anual ata o ano 2023. A efectos prácticos, o que se presenta é un plan económico financeiro sin medidas fiscais. É dicir, estímase que sería suficiente co ingreso que se vai a producir a maiores coa cuota de contribución. O noso voto vai a ser de abstención. Non imos impedir que se aprobe o plan, pero entendemos que a necesidade de elaboralo parte dunha nefasta xestión do goberno local e nós non imos aprobar esa xestión. Nada máis de momento. Moi ben. Partido Socialista. Bueno, acabamos de escutar a señora alcaldesa diciendo que non hai que tomar ninguna medida excepcional para solucionar o gran problema que hai nas arcas do Concello de Muros. Porque hai un cumprimento da regra de gasto, que é derivada da liquidación do Orzamento Municipal do exercicio 2017, onde está gobernando o Compromiso por Galicia. Se non lle parece unha medida excepcional o que lle obliguen a facer este plan económico financiero, non sei cal é unha medida excepcional. O sea, non solamente lle din ao Concello de Muros que ten que facer un plan económico financiero pola mala súa xestión, senón que lle di que incluso cabe a posibilidade de intervir o Concello. Así de claro para que o entendamos todos. Porque depois as palabras técnicas sonan moi ben, pero non se entenden. Entón, cal é o problema do Concello de Muros? O problema do Concello de Muros é actualmente ese, que hai un incumprimento da regra de gasto, que están gastando por encima do que hai e que lle están advirtiendo de que os señores lo hacen bien ou por lo menos pretenden hacerlo bien, o donde no tendremos que coger las riendas del Concello e llevarlo nosotros. Eso é o que están dicindo. E a señora alcaldesa acaba de decir que está todo perfectamente e que non hai ninguna medida excepcional. Non lle parece a ela medida excepcional. Pero bueno, di eso como di calquera outra cousa porque o que queda ben para a galería, pero a xente entende o que está pasando. Entón, nós dándolle unha lectura para atrás, por eso nós lle pedimos ao señor secretario que leera ese punto, está claro que a situación ven de algún lado. De onde ven a situación, basicamente? Según o informe do señor interventor, di que se basa no capítulo 1 e 2. Bien, entón, que pasa no capítulo 1 e 2? Primeiro, que é imposible que o presuposto que está funcionando actualmente no ano 2018 no Concello que este adaptado ás necesidades do Concello. É prácticamente imposible porque, como sabedes, como sabe todo o pueblo, o único presuposto que ten o Concello é o que aprobou o Partido Socialista, porque esta xente son incapaces de aprobar un presuposto. Estamos no ano 2018, están prácticamente a final de legislatura e nos veñen contando unha vez e outra vez que estamos trabajando en ello, que iso queda maravillosamente ben. Pero bueno, estamos a finales de 2018 e non foron capaces de presentarnos un presuposto. Ni siquiera un proxecto de presuposto, nada. Porque está claro por qué. Primeiro, porque non son incapaces de facelo e segundo, porque se dedican a calquer cousa menos a gobernar o Concello. Dificultades para poder acceder a créditos, para poder acceder a... De feito, creo que xa vistedes en máis dun pleno, que a señora alcaldesa tuvo que devolver e dixo que non ás subvencións da Diputación en concreto, cando a Diputación da Coruña non dá crédito de como desde o Concello de Muros se din non a axudas para o Concello. Renunciamos a créditos a coste cero. Non lle quedou máis remedio despois de ocultar a situación económica do Concello, tal e como viñamos apuntando desde o Banco Socialista, situación moi preocupante. Si temos en conta os seguintes puntos. Primeiro, o máis grave de todo, que non hai presuposto nin o vai haber. Están gobernando con presuposto do ano 2015. Non podemos acudir a operacións de crédito debido precisamente a esta situación, a que non teñen presuposto. Non podemos acollernos ás axudas da Diputación a coste cero porque non cumprimos cas normas. Asumimos gastos que non constan no presuposto. O sea, está claro que gastaron demais e gastaron cousas que non había partidas no presuposto. Empezaron a facer modificacións de crédito para aquí e para lá e as prioridades deles foron as que foron.
Non reclamamos a deuda no presuposto do ano 2015, ven unha proposta da totalidade da deuda de Espina e Delfín, que como o Partido Socialista ven anunciando por activa e por pasiva, e nada se fixo tampouco, desfíxose en estes 3 anos. Tiñamos unha negociación iniciada desde o Concello de Carnota, que, por certo, dixo o alcalde do Concello de Carnota que iba a presentar outra reclamación máis a señora alcaldesa, que non sei se lle caben xa todos no saco, creo que xa non lle caben todas as reclamacións. E tiñamos unha negociación iniciada con Espina e Delfín e os números feitos. Quedaron de que iban a facer os números e volver a estudialo. Cero. Que fixeron? O de sempre. Nada, non fixeron nada. Co cal, Espina e Delfín, en teoría, os números que habíamos feito e algún acordo que habíamos chegado con eles, era que debían 1 millón de euros a Muros e a Carnota. Alguén pode pensar que esta reclamación non nos solucionaría a precaria situación económica que estamos sufrindo no Concello? Está claro que sí, pero bueno, para iso hai que facelo. E non somente non o fixemos, sino que deixamos vencer o contrato da agua por non darlle o preaviso que marcaba a lei e ahora mismo a saber en que situación estamos, porque non hai contrato. Co cal, nin hai contrato, e que pasa? Que pasa con esa situación? Pois que Espina e Delfín démoslle armas para poder defenderse e negociar desde a postura máis favorable cando antes a tíamos desde o Concello. Ora non, ora como meteu a pata a señora alcaldesa, pois estamos en inferiores condiciones para negociar. Por eso non se atreve a negociar. Entonces, podíamos ter no Concello 700.000 euros? Podíamos, se tuviéramos un goberno que supera a negociar e que non metera a pata e que non fora unha desidia con todo. Entonces, non o temos por eso. E ese é un dos motivos polo cal os ingresos do Concello non aumentaron. Outro dos motivos polo cal nos requiren para a aprobación urxente do Plan Económico Financeiro, tal e como di o interventor, o incumprimento da regra do gasto do orzamento 2017. Está claro. Si ben é certo que se vía incumplindo non de forma solamente racional, sino tamén de forma matemática, pois como vimos vindo durante toda a legislatura, este grupo, vamos a chamar grupo de 3, marca así as prioridades de gasto. E en esas prioridades de gasto non está o pago aos proveedores do Concello. Está claro que non está, porque as facturas que viñeron un montón de veces que as deixaron nun caixón e creeron que non era prioritario, deixaron vencelos os exercicios para poder abonalas e nas abonaron e logo traíanas aquí dicindo que a culpa é da oposición que non lle votaron a favor. E non somente eso, sino que a primeira persona que se atreveu ou que exerceu os seus dereitos reclamando no xulgado o seu dereito de que lle pagaran esa factura, vai a señora alcaldesa, persónase no procedimento e dice que non le paga. Se opone. O sea, en que cabeza cabe semejante cousa? Pois eso pasou así. E despois, bueno, 1000 artimañas que aquí hubo 20 equivocacións falando do procedimento, que, por certo, o procedimento é un procedimento que está firme e que ya hai que pagar a esa xente, por favor, canto antes empeza a pagar esas facturas. Que ahora mismo non pode, claro. Si se ten que acoller o plan económico financiero, hai que marcar unhas pautas e dicirle por onde vai ese plan. Tampouco estaba na súa prioridade a limpeza, o gasto de limpeza e mantenimento das calles. Iso é suficiente con escutar os vecinos. As queixas son diarias, de que é un desastre a limpeza das calles, que está erra sin cortar, que acabou o verán e non se limparon as baixadas ás playas, que as playas tuveron unha situación moi deficiente, porque aí non se meteron os cartos, o sea, non foi unha prioridade do Concello. Asistencia aos maiores, ni moitísimo menos. Ao final, acabamos contratando xente, unha empresa privada, e, total, non sabemos tampouco por que, nin por que non. En 3 anos, a señora alcaldesa ven dicindo que non hai problema, que se vai facer a festa dos maiores e acaba a legislatura sin facer a festa dos maiores. Onde meteu os cartos? Non o sabemos. Creo que non o sabe ninguén. Ela tampouco sabe. Pese a que todos os anos di que non hai festa, sigue sin a tela. Ben, entre as súas prioridades tampouco estaba a manter o mantemento, non dicimos melloras, porque o Grupo Socialista fixo moitas melloras na piscina de Muros, moitas. Puxeronse cursos novos, comprouse material, renovouse o material. Bien, ahora mismo non solamente non se renovou o material, nin se mantuvo mínimamente, cero se mantuvo. E máis, suspendéronse un montón de clases. A clase de Zumba, que era un referente en Muros,
desde que entrou este grupo de goberno non hai clase de zumba. As bicis de espina están sin modificar, volve a chover na piscina, a xente queixase de que non hai esterillas, un desastre. Tampouco foi a súa prioridade esa. E non falemos dos campos de fútbol, porque creo que a xente que se dedica aos entrenadores, os directivos do campo de fútbol, cánsase de Mire, pasar... podese ceñir o punto Sí, da estou orden do ceñindo, día? sí, Non, sí, non sí. se está ceñindo. Señora Cíñase alcaldesa. o PEF, o Plan Económico Estou Financiero, co plan por favor. económico financiero. Non lle aviso Pasou. máis. Pero Cíñase, non podrás hablar, Paula, por favor. Digo yo. Paula, cíñase ao punto Sí. da orden do día. Vamos a ver, o problema do déficit financiero é precisamente onde se invertiron os cartos. E é moi importante dicirlle a xente, ainda que a vostede non lle guste, dicirlle, e os do bloque tampouco, iba a decir unha frase que non é moi ben dada, pero bueno, a sus colegas non le guste. Hai que decir onde se meteron os cartos e por que motivo estamos metidos nun plan económico financiero. Estamos metidos nun plan económico financiero porque se fixeron mal, porque se organizou mal o Concello e porque se xestionou mal. E por que se xestionou mal? Porque a xente non protestaría se eses cartos, ese déficit que hai agora, se metera donde a xente pide. Donde pide a xente que se meta ese déficit? Por exemplo, nos campos de fútbol. Vale, que vostede está cansada de recibir aquí os representantes dos equipos de fútbol e non lle fai ni puñetero caso. Veñen pedir aspersores, non hai aspersores no campo. Veñen pedir que se arregle o chan do campo de Muros, non se arregla. Veñen pedir que se distribúa, que non fan falta cartos, que se distribúan os espacios e os tempos. Tampouco lle fai caso. Co cal, está claro que tiña que haber un desastre económico no Concello porque non sabemos onde se meteron os cartos e, desde logo, tamén está claro de que o descontento da xente é xeral, ten que ser. Bien. Tamén nos queremos que nos iba a pagar as asignacións a grupos políticos e dixo que non. E é un acordo plenario. Pero nos lo saltamos tamén. Non, eso tamén. Entón, a xente de Muros preguntará, pero que fixo este grupo de goberno cos cartos que non se ven? E por encima, oblíganlle a facer un plan económico financiero ca amenaza de decirlle los vamos a intervenir, Concello de Muros, porque lo están haciendo fatal. Tamén di o interventor no seu informe que estamos en esta situación debido á modificación do IBI. É certo, o ano pasado, no ano 2016, de forma totalmente irresponsable e sin mirar as contas, sin mirar o que podía pasar cos ingresos e carreira de gasto no Concello, modificouse o IBI cos votos do Partido Popular e do BNG. E hasta aquí hemos chegado. Estas son as lamas que chegan a eso. E ao final di, non hai que tomar medidas excepcionales porque cuando estuvo el Partido Socialista, que no lo pone, pero es así, cuando estuvo el Partido Socialista y se aprobaron los valores catastrales, eso doulle unha bomba de oxígeno ao Concello. Era necesario, urgentemente necesario para o Concello, e fixémolo. E ahora vos, tanto o BNG como o Compromiso con Galicia como o Partido Popular, decimos, vamos a facer unha rebaixa no IBI o ano pasado. Fa unha rebaixa que non se nota na economía familiar, pero sí se nota no Concello. Bien. E isto chegamos a ter un déficit de casi 200.000 euros. Pero non olvidemos que no informe de intervención di que o problema máis gordo está no capítulo 1. Que pasa no capítulo 1? Pois no capítulo 1 están os sueldos, e o seu tamén. Aí están os sueldos dos tres. E resulta que de aí, cando na anterior cooperación éramos 6 concelleiros e cobrábamos 72.000 euros anuales. Canto cobran agora estes tres? 105.000 euros anuales. De aí sale o déficit tamén. O déficit non sale solamente de que o IBI sea máis ou sea menos tamén, pero sale de aí tamén. E logo, este cambio, esta modificación, hai unha partida onde di que canto teñen que cobrar os membros do goberno. E esa partida se saltou a la torera despois de que nós avisamos por activa e por pasiva que había que acollerse o que decía esa partida, se la saltaron. Porque, claro, a nós puxéronos de condición para poder sentarse a falar que entre 6 concelleiros que cobrábamos 4.000 euros. Pero a señora alcaldesa chegou e dixo, non, a mí 3.000, que soy la máis chula del barrio. E aí estamos.
E ahora estamos así, cun plan económico financiero que a nadie lle parece grave. E é gravísimo, porque prácticamente en ese plan económico financiero vamos a solucionar que o Concello poda seguir, o millor, que o Concello poda seguir medianamente gobernándose el. Pero non vamos a solucionar o problema que temos, porque o problema non son 200.000 euros, non nos equivoquemos, Ese é o desaxuste que hai, sin contar as facturas que están no caixón e as que a señora alcaldesa devolveu aos proveedores. Es que non sabemos, porque me parece que hai que volver a recordar que cando nós volvemos a gobernar, cando saleu o BNG co Partido Popular, que gobernaba o Concello de Muros, encontramos de déficit nun caixón 1 millón de euros. Así de claro, onde estaba a señora alcaldesa e o señor Quintela, bueno, non estaban, xos votaban antes, votáranos por, bueno, sabedes por qué. E se a isto lle sumamos a cantidad de reclamacións, si, votaron, non se acorda que votaron do goberno, pois faga memoria, votaron do goberno. Faga memoria, sí. Quintela, Sí. para. Quintela, para. Que foi atrás. Bien. O que tampouco podemos pasar por alto, que é unha evidencia clarísima do desgoberno que hai neste Concello, é a cantidad dos reparos. Esta legislatura é a legislatura dos reparos. Debe haber máis de 100 reparos. Desde que empezar hasta ahora, dalles igual. Eles tiran de carteira e tiran para adiante. Este ben, este mal. Logo traen, levantan os reparos e aí estamos. E seguimos gobernando así. Seguimos gobernando así tamén cos socios do BNG e tamén ca desidia do Partido Popular. O Partido Popular, cando non se molla, e di, non, nosotros nos vamos a abstener e non nos mojamos. Son todos cómplices. Desde o primeiro día que lles aprobaron os soldos, que lles deixaron aprobar os soldos, hasta hoxe. Hasta hoxe. Que lle van deixar tamén aprobar o plan económico financiero. Bien, pois está claro que esta situación é resultado dunha pésima gestión. Primeiro. Segundo, este plan económico financiero, eu creo que non se reuniu usted con ninguén para decir si se facía así, si non se facía así, os posibilidades dese plan económico financiero. Como non se reuniu en toda a legislatura, está clarísimo que o Grupo Socialista tampouco vai a ser cómplice desta desfeita. E vamos a votar en contra. Matou. Sí, de momento sí. BNG. Ben, a pesar de que eu son santero, xa de sermos chegou por hoxe xa non vamos estar aquí ahora. Outro sermón, vou intentar ser o máis conciso posible. Neste punto que ademais penso que non dá para tanto, non? A non ser que nos poñamos a falar do que non hai que falar. Nós o primeiro que queremos é agradecer ao Departamento de Intervención o traballo feito, que por fin, despois de 3 anos de goberno, se empeza a ver un poquinho de orde no que foi un caos absoluto desde o punto de vista financiero neste Concello durante estes 3 anos. Que, bueno, a pesar de que supostamente somos colegas do goberno, nós aquí sempre fixemos oposición e seguiremoslo facendo con responsabilidade. Este agradecemento queremos ademais que de aprobarse o plan sexa a primeira pedra para aprobar os posibles orzamentos, por fin, antes de que acabe a legislatura. Queremos aproveitar o agradecemento para tamén exixir que se poñan a traballar en serio, tanto desde o corpo técnico como desde o corpo político, para poder aprobar os orzamentos antes de que remate a legislatura, aínda que sea solo por actualizar os datos e non ter que chegar as eleccións e a próxima legislatura cuns orzamentos de 2015. Estamos en setembro final xa, quedan 3 meses, xa estamos cos prazos moi xustos para presentar os orzamentos para o 2019. Por favor, póñanse as pilas. Algo máis? Non. Tono, queres decirte algo na primeira intervención? Non. Partido Popular, segunda intervención. Bueno, nós si queremos dicir algo. Nós sí que queremos que se lle rebaixe o IBI a xente, porque a xente non ten por que pagar a ineficacia e a mala xestión do goberno local. Por eso pedimos que se baixara. Sabíamos que esa baixada se iba a compensar
co incremento do valor catastral, así o dixemos, así tamén o manifesta o informe de intervención, e tampouco nos vamos a liar máis. O plan hai que facelo, un requisito legal, nós non aprobamos a xestión do goberno desde ningún punto de vista, pero non vamos a impedir que se aprobe se a lei exixe a súa aprobación. Partido Socialista, algo máis? Sí, quedounos no tintero que non vimos en ninguna parte, en ningún decreto por aí, cando van a pagar as... porque claro, creo que tamén debería estar en alguna parte de aquí os números das indemnizacións que lle teñen que pagar os traballadores, a cantidad de denuncias que teñen perdidas. E non o vemos. Non o vimos en ninguna parte. E claro, creo que aquí tamén debería formar parte desto. E estamos moi contentos de que o BNG teña interés en que se aprobe o plan e que reconeza que foi un desastre de goberno durante 3 anos e decirse tamén ao Partido Popular que nós facemos oposición ao goberno, non facemos paripé, facemos oposición, que é o que hai que facer, e sobre todo a este, porque, bueno, se vos deixamos é unha pena, e aí así con todo e con eso, cheganos ben. Nada, para anunciar o noso voto en contra. Nós non somos cómplices, nós non somos responsables da situación do Concello, nós deixamos un Concello saneado, deixamos un presuposto aprobado e despois de 3 anos a situación é esta. Co cal, nós creemos que non teñen vostedes capacidades para seguir gobernando o Concello e que o mellor sería que o organismo responsable tomara cartas no asunto, porque isto creemos que vai ir a peor. Entonces, para evitar un mal maior, creemos que había que sacarlle das mans esa posibilidade. Rematou? Sí, señora. Venega. Ben, un pouco máis que engadir, simplemente, como todo o mundo manifestou a súa intención de voto, nos tamén dicir que a nosa intención era absternos, pero vendo a posición dos demais grupos é para evitar que triunfe o desgoberno e o traballar contra, en vez de traballar a favor dos veciños, votaremos a favor. Bueno, pues no segundo turno de intervención sí que vou a intervir eu como goberno e como compromiso por Galicia. Vamos a ver. Comentaba o portavoz do Partido Popular que non se deberon de devolver as facturas. Fixemos naquel momento que se nos indicou dende intervención como facemos sempre habitualmente. Como vostedes saben, nestes 3 anos e medio pasaron varias persoas por intervención e cada unha co seu criterio. O interventor actual efectivamente considera que non se debían ter devolto. A interventora que había naquel momento dixo que había que devolvelas sí ou sí porque, según ela, era a maneira de que eses proveedores tiveran os seus dereitos garantizados, cousa que algúns non compartíamos, pero era o que indicaba intervención. En calquera caso, ten bastante tela que se fale aquí agora de que nós non lle queremos pagar a eses proveedores e, sobre todo, que se faga dende o Partido Socialista. Hai que ter cara, para dicilo claramente, hai que ter cara. Entre esas facturas que en este salón de plenos en 6 ocasións distintas non quixeron aprobar o Partido Popular e o Partido Socialista, hai facturas do Partido Socialista, do mandato do Partido Socialista, do 2012, 13 e 14. Así que hai que ter cara, por non decir outra cousa, para falar agora diso, ademais, a portavoz do Partido Socialista e nos términos nos que falou. Ben, é certo que en ese superdiscurso que nos botou, en tempo, porque noutra cousa non, son incontables a cantidad de mentiras que soltou. Pero bueno. Pregúntase a señora Caridad González onde metemos os cartos, donde consideramos que se necesitan. Onde non os metemos son 150.000 euros anuais en 2 asesores, por exemplo. Aí non os metemos. Tampouco os membros do equipo de goberno actual cobramos dietas nin kilometraxes de viaxes que facemos, que é algo que sí que cobraba o anterior grupo de goberno, por exemplo. E lle digo onde non os metemos e onde sí os metemos. Tivo o atrevemento de falar da piscina. Hai que ter cara unha vez máis, porque atopar o tellado da piscina a medio arreglar, con un proxecto aprobado e subvencionado por a Diputación, pero con un arranxo que non se correspondía co proxecto, e con imposibilidade con ese arranxo de justificar eses 93.000 euros que daba a Diputación, hai que ter cara para falar deso.
Arreglouse o tellado, sellaronse os cristales e fixéronse varios arranxos na piscina. Hoxe en día se están facendo arranxos na piscina nos seus 15 días de mantemento, que por certo van ser 3 semanas en esta ocasión, porque non chegan as 2 semanas para esas labores de mantemento que sí que se fan todos os anos na piscina. Di a portavoz do Partido Socialista que se incumple a regla do gasto porque gastamos por enriba do que hai. Non, e o informe de intervención o di claramente, porque gastamos máis do que se gastou no ano 2016. E é certo, no ano 2016, no que estivemos do 2015 e do 2016, tivemos que reducir ao máximo os gastos porque a situación económica que atopamos, por desgracia, non é a que vostede sinala, senón outra ben distinta. Agora se empeza a ver a luz e iso se pode reflexar en intervención e na liquidación do 2017, donde o único que fai falta é un PEF, que en esta ocasión si se fixo, que vostede nunca fixo un, a pesar de ter a obriga de ter que facelo en varios anos, a pesar de ter a obriga nunca fixo un plan económico financiero, e agora si se fai porque cumplimos con o noso deber. Un PEF que non necesita, insisto, ningunha medida excepcional, máis que a consecuencia desa ponencia de valores que se fixo no 2013, durante o seu mandato, por certo, efectivamente. Debe de ser case a única verdad que dixo en esa media hora de discurso. Con respecto aos orzamentos, efectivamente, estamos cos orzamentos prorrogados dende o 2015, efectivamente. E ojalá me equivoque, pero moito me temo que remate o mandato con estes orzamentos aprobados. Porque a vontade que hai na oposición de aprobar uns orzamentos quedou de manifesto, calé, cando se pediron propostas e varios meses despois este grupo de goberno non recibira absolutamente ninguna. Entón, creo que queda moi clara cal é a vontade da oposición que hai en este Concello hoxe en día de aprobar uns orzamentos. A resposta foi: traballade de balde e preparade uns orzamentos que xa faremos o que nos sala da gana. Non me interrumpa que eu non interrumpín a ninguén, ni siquiera a portavoz do Grupo Socialista que estivo media hora falando, do que lle saleu da realísima gana. Non me interrumpe e advirto por primeira vez. Eu non interrumpín a ninguén, a pesar de escoitar o que hai que escoitar e de boca de quen? A ninguén. O dito, efectivamente, hai un incumprimento da regra de gasto porque se gastou no 2017 máis que no 2016 como consecuencia de rebaixar o gasto no 2016, algo que era necesario dado como atopamos a situación no Concello. É verdad. Facemos un PEF porque é o que si se a lei, agora si se fai, cando estaba a señora Caridad non se facía, ainda que había obligación de facelo, está advertida por segunda vez. Non me interrumpa. E aquí traemos este PEF, como é de obriga a traelo, un PEF que se traballou no Departamento de Intervención, e por certo me sumo ás felicitacións do BNG, porque a verdade é que están facendo un traballo importante no Departamento de Intervención. Así que, sin máis, vamos a votar a proposta de aprobación deste Plan Económico Financiero. Votos a favor? Abstencións? E en contra? Pois queda aprobado. O terceiro punto da orde do día é a aprobación provisional, se procede, do ditame sobre a modificación da ordenanza fiscal reguladora do ocio. Bueno, é unha modificación que xurde a raíz de un problema detectado no Departamento de Intervención e de Tesourería. Se detectou que era necesario modificar a ordenanza porque non estaba recollida a figura de comunicación previa de autoliquidación. Entón, falaron co equipo de goberno que era necesario e convinte modificar a ordenanza. Na comisión informativa se fixeron varias propostas de modificación da ordenanza por parte do Partido Popular, se chegou a un acordo e se trae unha enmenda que se leerá posteriormente, pero co que fai a emenda é recoller o acordado nesa comisión informativa. En calquera caso, antes de nada, leo o secretario o ditame e logo vemos a emenda e xa cada grupo ten o seu turno de palabra. Gracias, señora alcaldesa.
Comisión Informativa Permanente de Personal de Facenda, sesión ordinaria de 24 de febrero de 2018, emitiu a cargo previsto no artigo 126 do Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, por que se aprobou o Reglamento de Organización, Funcionamento e Régimen Xurídico das entidades locais e se evitar de carácter preceptivo na misma. A aprobación previsional se procede a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre construcións e instalacións. Termina a señora alcaldesa que indique que os departamentos de intervención e tesourería desde anos que non se recolle na ordenanza a comunicación previa. Ben o señor interventor que di que o único que se está a facer nesta modificación é un exercicio de coherencia. Interven a señora alcaldesa dicindo que tamén dende a Secretaría se propuxo cambiar os dos primeiros artigos da ordenanza. Interven a señora Montagudo Romero que di que critica a redacción do punto 4 da ordenanza, xa que a base imponible virá determinada en función do orzamento achegado polos interesados, sempre que se exixa avisado, e noutros casos será determinada polos técnicos. Así mesmo solicita que se anula o apartado 5, xa que o interesado non ten que voltar a aportar a mesma documentación, copia do orzamento. Por outra banda, solicita que se recolle unha bonificación do 90% a favor de construcións, instalacións ou obras que favorezcan as condicións de acceso e a habitabilidade dos discapacitados e se modifique no que respecta as restantes bonificacións á redacción da ordenanza, respectando a sistemática establecida no texto refundido da reguladora das facendas locais. Por último, solicita a exención da cota tributaria cando esta se exence de arancelos. Pero o señor interventor que di que o motivo de ter que consultar copia do orzamento porque se trata de dos expedientes diferentes e que no que respecta a copia inferior ao 10% non se pode establecer exención, xa que esta ten que vir establecida por lei. Interven a señora Samuel Mayo que di que apoia a petición da señora Montagudo Romero de bonificar con 90% as construcións, instalacións ou obras que favorezcan as condicións de acceso e habitabilidade dos discapacitados. Queda sin que o secretario redacte as modificacións solicitadas. Sometida a proposta a votación, está determinada favorablemente por unanimidade, quedando expensas de que se redacte unha amenda que se presentará ao pleno recollendo a bonificación do 90% citada, suprimir o apartado 5 da nova redacción ao apartado 9 referente ás bonificacións. Bien, no tocante á amenda presentada pola señora alcaldesa, La leas toda. no. Únicamente nada citar que na redacción continúa a ser unha proposta que fixo o Concelleiro de Facenda, que se recolle o artigo V2 que non figuraba na proposta e das unha nova numeración ao apartado 4 porque no apartado 2 pasado ao apartado 4 suprímese o apartado 5 da anterior redacción. E así mesmo dase un apartado 8 que se correspondía ao anterior apartado 9 que se subdivide en dous. No primeiro, que era o que apuntaba a concelleira Luceira do Grupo Municipal do Partido Popular, que era os acordos que lle compete ao pleno a hora de establecer bonificacións fiscais, que ven recollido no artigo 8.1 e logo un artigo 8.2 que aquelas nas que o pleno non ten que intervir, unha bonificación de ata 90% a favor de construcións, instalacións ou obras que favorezan as condicións de acceso e habitabilidade dos discapacitados. Esta bonificación aplicarase a cota resultante de aplicar, no seu caso, a bonificación a que se refire o artigo 8. Digamos que é acumulable a que se pode aumentar no apartado. Síntese, esta é a mesma. Bueno, Partido Popular. Bueno, pois nós o que pedíamos na comisión, a que, por certo, non acudiu ninguna representante do Grupo Socialista, e ao mellor por eso pois se explayan tanto agora, que se aclarase a redacción dunha parte da proposta e o máis importante é que se incluíra unha bonificación do 90% para as obras das persoas que, polas súas condicións, teñan que facer as súas casas para accesibilidade e habitabilidade. Tamén lle comentamos antes ao señor secretario que incluyan esta bonificación no modelo de liquidación porque non aparece e o que nos parece bastante lamentable é que esta proposta non parta do grupo de goberno unha vez que decide propoñer unha modificación da ordenanza resulta-nos pois bastante significativo da desidia coa que afrontan a xestión municipal e da falta de sensibilidade que teñen cos colectivos máis desfavorecidos. Nada máis, moitas gracias.
Moi ben, Partido Socialista. Bueno, pois, primeiro, pides disculpas a Inés por non poder ir á comisión informativa, pero non sei se sabe que eu traballo. Non sei, pero eu sei seguro. Digo que son digo o meu traballo. E dicirlle que isto que non estamos de acordo, basicamente, o que votamos en falta é un informe onde diga cal é a repercusión desta modificación nas arcas do Concello. Entonces, ímonos a abster simplemente por ese motivo. Estamos de acordo na modificación, estamos de acordo nas formas, pero non sabemos cal é a repercusión. Entón, claro, depois pasa o que pasa, porque faltanos creemos que falta parte da información. No ICIO habíamos traballado, por certo, os asesores, foron os que traballaron no ICIO e puxemos as bases para este imposto e para moitas outras cousas. E nada, nos dicir que sí, que estamos de acordo, pero que votamos en falta eso, cal é a repercusión desta modificación iba a dicir no presuposto, ese fantasma que xa usted anunciou que non o van a facer. Porque claro, pretendía que yo fixéramos nós, pero nós desde a oposición, a ver que se non lo piden o mellor facemos, tampouco se pongan tristes. Se non saben hacerlo, nós está claro que sabemos facer. Se lo hacemos si quieren, porque por beneficio para os veciños de Muros, porque vostedes non saben facelo, claro. Nada máis. Rematou? Sí. Benega. Ben, nos como xa comentou a camarada Simal na comisión informativa, estamos tamén de acordo na proposta que se fai desde o Grupo do Partido Popular, porque consideramos que máis alá de facer unha mera modificación técnica, sí que temos que aproveitar sempre para procurar aportar o máximo beneficio social para os nosos conveciños. Nada máis. Bueno, eu quería señalar nunha primeira intervención que a vontade do Grupo de Goberno é incluir máis bonificacións, unha, por exemplo, para poder adherirse a concellos do Imbusines, do que xa falamos nalgúnha ocasión, e outra que recolla, ademais da que apuntaba o Partido Popular, a instalación de paneis solares, por exemplo, aproveitamento de novas enerxías. O problema é que, ao ser varias bonificacións, entendemos que eso sí que require un estudio de intervención, porque así non lo teñen señalado, non o tal interventor, pero sí a interventora que había anteriormente, cando lle comentáramos a rebaixa do IBI e do ICIO, nos dixo que tiña que facer un estudio da repercusión, porque ao estar nun plan de axuste, por certo, do 2013, cando gobernaba o Partido Socialista, ao estar inmersos nun plan de axuste, había que ter cuidado a hora de rebaixar impostos, e de feito, lembro que ese fora o motivo de non poder rebaixar o IBI máis que ata o 0,5%. Entón, bueno, en esta ocasión, con esta bonificación que propuso o Partido Popular na Comisión Informativa, eu lle preguntei ao interventor se había algún problema, el ali mesmo dixo que non, imagino que porque o efecto debe de ser moi pouco, supoño que por eso. E entón, bueno, como el ali dixo que non era necesario un informe previo para isto, pois o incluímos sin ningún problema e ojalá puidéramos agora xa incluir máis. Segundo turno. Pois en isto pasa como no IBI, o que ao Concello lle supón pouco, as persoas lle supón moito. Entonces, para unha persoa que xa se ve na necesidade de facer un tipo desta obra, que se lle bonifique o ICIO, pois creemos que é algo importante e que hai que ter en conta. Non creemos que para o Concello supoña ningunha merma importante de ingresos. Partido Socialista. Populismo barato, señora representante do Partido Popular. Populismo barato, ni máis ni menos. Acaba de decir a señora alcaldesa, porque claro, escutou o que dixo o Partido Socialista e que é normal que cada vez que se modifica calquer ingreso, hai que mirar o que pasa en concellos. Por eso estamos aquí. Por eso estamos aquí cun plan económico financiero, precisamente por eso, porque fixeron os números sin mirar as arcas e sin mirar o presuposto. Entonces, ese populismo barato de decirle aos veciños que vamos a baixar 50 céntimos ou €1, que nos parece a todos moi ben, poder baixarlo, pero con estas consecuencias non se pode. Hai que ser responsable.
Vale, non se pode vivir de populismos. Nos pedimos a rebaixa dos impostos. Todos queremos baixar os impostos. Xa vistes que o señor Rajoy, claro, tuvo que ir para casa, claro, non quedou outra. Tuvo que ir para casa. Sí, tuvieron que ir para casa. Bueno, mejor para casa que para la cárcel, perdón, mejor para casa. Está mejor en casa. Na cárcel hai moitos e hai que facer obras. Hai que facer obras, non te pones nerviosa. Tiñase o punto da orden do día e a segunda vez que yo digo, e creo que xa está ben, De teatro para hoxe saímos servidos. Ciñase o punto da orden do día. Sí, me ciño o punto da orden do día. Non o fai e fágao. Acabo de decir, señora alcaldesa, acabo de decir que facía falta un informe e que hai que mirar o que pasa nas actas do Concello para pedir unha baixada de impostos, por pequena que sea, porque senón non estábamos como estamos agora, vale? Non estamos a piques de que nos interveñen, vale? Precisamente por eso, porque fixemos números sin mirar os números que había que facer. E eu agradezolle tamén ao señor interventor a labor que fixo, pero non creo que tenga datos suficientes para decir cal vai ser a repercusión. A fecha de hoxe non creo que os teña todavía, porque está sin terminar a última conta, sin pechar. Co cal, aproximadamente, o mellor non ten repercusión, o mellor, pero ese o mellor, aquí estamos, en setembro de 2018, con un plan económico financiero, no límite, vale? Entonces, hai que saber o que se fai cos impostos, porque o Concello de Muros non vive de propaganda, vive dos ingresos dos veciños, e non vive de outra cousa. Vámonos a ver, se queremos limpar unha calle ou queremos arreglar unha tubería, o Concello ten que ter cartos. E o que non pode ser é que nadie pague impostos, como dixo o señor Rajoy, que iba a baixar os impostos a todos e que non iba non sei que, nos metió un plumazo de aquí te espero, e nos metió un plumazo de aquí te espero, ela tamén fala, a señora alcaldesa. Pero bueno, nós somos responsables, entonces, dixemos, estamos de acordo ca norma, totalmente de acordo, totalmente de acordo. Ahora, cal é o problema? Que nós non temos datos, e vostede o reafirmou despois, que había que facer, había, polo menos, decirnos, mira, esta modificación de impostos vai a supoñer isto no Concello. Eu creo que debería facerse así, non se fixo. Entonces nós non temos datos para decir, para votar a favor, algo que non coñecemos cal vai ser a repercusión. Que os veciños nos van a baixar, porque eu tamén son veciño, nos van a baixar €1, sí, pero se a consecuencia vai ser que temos que someternos a unha rigurosa, nos va a meter en cintura e non podemos pedir un crédito e vai ser peor o perjuicio que o beneficio, hai que valorarlo, pero claro, este goberno non valorou nunca, e o Partido Popular e ningún deles, tampouco. Remato? Sí, señora. Venega. Ben, simplemente dúas cousiñas rápidas, que as próximas modificacións que se teñan considerado facer non prexudiquen a aprobación agora desta xa, para que poda ser beneficioso canto antes para as persoas con discapacidade. En segundo lugar, que a próxima vez que fagades a revisión do ICIO, se o tedes a ben, comunicádelo previamente aos grupos para que tamén podamos aportar o mellor algunha posible emenda e modificación. Vale. Bueno, sempre se pode aportar, de feito en esta ocasión o Partido Popular aportou e está recollido e, se se aproba, que parece que sí, vais a aprobar coas aportacións do Partido Popular, o sea que non hai ningún problema porque aportedes, como creo que queda clarísimamente demostrado, e non é a primeira vez que se incorporan as aportacións. Eu referíame que como é necesario un estudio previo que non sexa na propia comisión informativa, senón que previamente podamos facer as aportacións para que se veñan estudiadas. Vale. Bueno, pois creo que está suficientemente claro. Pasamos a votar, escusamos máis teatro. Votos a favor? Abstencións? Ben, pois queda aprobada a modificación do ICIO. O seguinte punto da orde do día é a aprobación se procede do ditame sobre a proposta dos festivos locais para o ano 2019. Bueno, no ano aquí por costumbre se declaran, se poñen como festivos locais o Día de San Pedro e o Día do Carme, o 29 de xuño e o 16 de xullo. No ano 2019 San Pedro cae en sábado, entón, bueno, en principio a proposta foi o 24 de xuño, San Xoán, e o 16 de xullo o Carmen.
se trouxe a proposta da Comisión Informativa e ali, pois, obtivo visto bo o resto de grupos, os que estaban, que efectivamente o Partido Socialista non veu, lles pareceu ben, estaban de acordo, e a proposta que se trae a pleno. En calquera caso, o secretario ditame. Gracias, señora alcaldesa. Con este acto e a parte dispositiva de acordo, primeiro, parece que a proposta interna da señora alcaldesa que di que este ano proponen cambiar o día 29 de xuño, o día de San Pedro, xa que coincide en sábado polo día de San Xoán, non obstante queda aberto a que fagan algunha proposta alternativa. Que someteuse a dictame foi aprobado o dictame por unanimidade e a parte dispositiva da proposta é que, neste caso do dictame, que o Pleno da Corporación propoña como día festivos locais do Concello de Muros para o ano 2019 o día 24 de xuño, festividade de San Xoán, e o día 16 de xullo, festividade da Virxe do Carme. Partido Popular? Bueno, pois nós, como xa manifestamos na comisión, pois parecenos que sí, hai que respetar o Día de San Pedro como festivo, pero este ano caer en sábado e o que obligar a que abran igual os establecementos, sobre todo a alimentación, porque, bueno, xa o domingo teñen que pechar, pois concordamos en que pensamos que San Xoán é unha festa que tamén se celebra en todo o Concello e apoiamos a proposta. Partido Socialista? BNG? Sí, tal como decía o Partido Popular, nós consideramos que, por defecto, considerar o sábado como xa día de descanso é un pouco dubidoso porque hai moita xente neste Concello que os sábados traballa, que se debe de ter en conta eso tamén, pero sí consideramos que neste caso o caer a festividade de San Xoán é 24 e a noite do 23 é unha noite que prácticamente a totalidade dos veciños celebran nas súas casas e demais. É unha data significativa ademais tamén na parroquia con máis habitantes que hai no Concello, que é a parroquia de Serres, e parecenos unha proposta adecuada. Vale, segundo turno. Nada máis Algo máis que engadir? gracias. No? Partido Socialista, algo máis? BNG? No? Bueno, pasamos entón á votación da proposta. Votos a favor? Vale, gracias. Queda aprobado. Bueno, o seguinte punto de orde do día é moción do Grupo de Goberno dirixida ao Pleno a prol da educación no rural. Trátase de unha moción que sabe o Pleno de xullo, pero non estaba ditaminada pola Comisión Informativa, co cal había que votar a inclusión na orden do día e na votación non se aprobou a inclusión na orden do día. Non recordo agora exactamente quen votou en contra, pero non se aprobou a inclusión na orden do día, co cal volvemos a traelo a este pleno, agora sí que pasou por Comisión Informativa, e a moción vou a ler o que propón. Propón solicitarlle á Xunta de Galicia os seguintes acordos. Primeiro, a elaboración e aplicación dun plan específico de educación para o medio rural coa finalidade de dar solucións contextualizadas aos graves problemas que lle afectan. Que a Consellería de Educación adopte unha moratoria no peche de escolas ou supresións de unidades, servizos complementarios e recursos educativos que atinxan o rural, en tanto non entre en vigor o plan solicitado no punto anterior. Que a Consellería de Educación execute, entre mentres, fórmulas de agrupamentos funcionais flexibles e adaptadas a cada zona escolar, consensuadas coa comunidade educativa, na procura de novos modelos de desenvolvemento do Servizo Público de Educación no rural. Que dende este Concello se notifique a Consellería de Educación da Xunta de Galicia estes acordos en prol da educación no rural galego e que se remita copia á Confederación AMPAs Galegas. Incluímos esta moción que nos chegou, non é unha moción propia feita polo equipo de goberno local, porque nos parecía importante, dado que se están pechando algunhas unidades e centros
públicos, sobre todo no rural. Estánse pechando porque diminúe o alumnado nesos centros públicos, en esas unidades. Nos entendemos que hai ocasións nas que sí que pode estar justificado. Hai pouco tempo se pechou o colexio do Cruceiro de Ró. En esa ocasión, a miña opinión particular é que foi demasiado, non sei se precipitado, porque non sei se a Consellería o tiña estudiado con tempo, pero, dende logo, a comunidade educativa sí que se lle comunicou con moi pouco tempo. De feito, incluso, o profesorado tiña xa o destino ali e a matrícula estaba xa feita. En calquera caso, dado que no noso concello temos un colexio de primaria con moi pouquiño alumnado e algunha unitaria tamén con moi pouco alumnado, o que pretendemos apuntarnos a esta solicitude a Xunta de que antes de seguir pechando unidades pois fagan o que solicitamos aquí, non? Que antes deso pois que execute fórmulas de agrupamentos funcionais e que faga un estudio de como debe de quedar o ensino no rural para garantir que as persoas que están no rural pois teñan acceso a ese ensino público igual que as outras que viven en zonas máis urbanas. Señor secretario. Bueno, vale. Partido Popular, intervencións. Vale. Bueno, pois como ven sendo habitual, pois pídenlle vostedes a outros que fagan o que vostedes non fan, porque nós, desde o noso grupo, preguntamos en numerosas ocasións pola situación da antiga unitaria de Serres, pedimos melloras para a Escola de San Xosé, preguntamos moitas veces pola posibilidade de facer unha marquesiña no Colexio de Valdexería e a resposta do equipo de goberno pois foi nada, únicamente atenderon o peche do patio de San Xosé pois porque os pais fixeron ruído. Os agrupamentos funcionais xa existen, son os que se chaman colexios rurais agrupados. E, por outra banda, onde que todo é mellorable nos colexios e institutos de Muros, pois aumentaron os servicios, montouse o comedor escolar, hai un plan proxecto en diversas modalidades, plan B, o Avalar, o programa plurilingüe, así que non llevemos moito sentido a esta moción, excepto, claro, se o que buscan é dicir que a Xunta vai pechar escolas porque sí, o cal non é verdade. É certo que este curso se pecharon 13 unitarias en toda Galicia, as que tiñan menos de 5 alumnos. E iso, pois, sempre que os alumnos se puderan reubicar en centros cercanos. Tamén nos chama a atención e resulta chocante que xustifiquen a elaboración dun plan para a educación no medio rural con un texto de 16 liñas, mentres que o señor Concelleiro de Facenda lle exixe a unha asociación de comerciantes que pide que se poña en marcha un plan de dinamización con medidas concretas e aprobado no Pleno que concreten as actuacións e o financiamento que van a aportar. De momento, nada máis. Gracias. Partido Socialista. Bueno, pois nós estamos totalmente de acordo coa moción presentada. Totalmente, parece-nos moi ben. Parece-nos vergonzoso que desde o Partido Popular se critique o que se pide en esa moción simplemente porque son súbditos de su jefe. O sea, non se le pode pedir a Xunta, non se pode molestar a Xunta de Galicia. Eu creo que aquí debemos estar pendientes do que nos pasa ao Concello de Muros, do que pasa aos veciños e cales son as garantías que queremos preservar no Concello. Xa pasou o mismo cando foi do registro da propiedade, que a Xunta de Galicia dixo que non, plas, fuera o registro da propiedade, cando quixeron levar o xulgado e o Partido Popular aplaude con as orejas. Desde logo, o Partido Socialista nunca vai aplaudir a ningún partido político, nin o noso tampouco, que perjudique o Concello de Muros. Eso témolo moi claro. E é unha pena que, desde logo, o Partido Popular, a bancada do Partido Popular, reaccione desa maneira. Nós estamos totalmente de acordo con eso. E incluso que se non é suficiente e se hai que pedilo de outra maneira, estamos apoiando que a educación no rural que teña as mesmas condicións, polo menos que a educación nunha cidade ou outro lado, e que non se alonxen os servicios e que non se creen persuicios para os rapaces e para os pais para que podan acudir todos na mesma medida aos colexios. Moi ben. Benega. Ben, nós estamos, como non pode ser de outra forma, totalmente a favor do que aquí se expón. Tamén consideramos que tan xusta e necesaria como inocua, porque aprobando isto non vamos a modificar a política en educación da Xunta. Eso resulta evidente. O que necesitamos é sacar o PP da Xunta de Galicia para que se podan facer outro tipo de políticas como as que fixemos o BNG e o PSOE no bipartito. Recuperar esa liña para a educación, deixar de sobresubvencionar a ultra iglesia católica
que leva millóns de euros para as súas escolas privadas, que chegan a segregar por sexo, están con medidas como esas nun estado confesional como o noso, están recibindo cantidades enormes de dinheiro público para facer a súa xestión, e que chegaron a suprimir incluso, entre outras moitas cousas, o programa de preescolar na casa, unha iniciativa única, recoñecida mundialmente, para chegar á educación infantil ou rural, cas características e necesidades propias que ten a nosa sociedade, e eles cargáronse, sin máis. Aquí ao lado, como comentabas antes, pecharon a Navascués da noite para a mañán, sin dar ninguna explicación, mentre siguen aumentando cada ano as partidas que van á educación privada concertada. Nos consideramos que esta moción está moi ben, pero que fai falta moito máis que isto, fai falta sacar o PP do poder. Nada máis. Vale. Partido Popular, segunda intervención. Bueno, pois eu simplemente quería dar un dato, e é que no ano 2006 o bipartito pechou 28 escolas unitarias contra o que se di agora. Tamén se puxeron en marcha moitas medidas que fomentan a formación profesional dual, pero bueno, non vamos a poñernos aquí a dar cifras, programas como o apego, pero tampouco vale a pena, paga a pena dar cifras destas cousas, pensamos nós, porque o populismo, como di a señora González, pois chega a todos os lados. Partido Socialista, segunda intervención. Pois é verdad que non lle é interesante a vostedes dar cifras, porque entón debía dedicar a cara de vergonza. Sin ninguna duda. E solamente falando dos libros de texto, deberían baixar as orellas e dicir, pero que pena, o que tal fixemos. Volvo a decir lo mismo, que estamos totalmente de acordo que se facilite a todos os rapaces e rapaces o acceso a educación, que non haxa discriminación, que se acabe con esa gran discriminación, como vemos vendo desde que efectivamente teño que dar razón ao compañero do BNG, de que están fomentando a educación privada e solamente volven a estudiar os que teñen máis posibles e non os que valen, e deberíamos, entre todos, eu creo que aí non debería haber ninguna fisura en ese campo, porque os rapaces son todos iguales, todos deben ter os mesmos dereitos e, desde logo, que deben volar os que teñan as mellores alas, non os que teñan máis cartos ni máis. Esos son os que deben para nós, para o Partido Socialista, e está claro que o demostramos cada vez que gobernamos. E en esta ocasión, con esa moción estamos totalmente de acordo. Venegas, segunda intervención. Penso que fomos bastante claros. Bueno, pois eu creo que na exposición da moción creo que tamén xa o expliquei con claridade, non creo que faga falta moito máis, porque además como me toca na miña profesión, da miña vida de verdad, podería explayarme co tema do que está acontecendo en educación, e daquelas faría como a portavoz do Grupo Socialista, podería estar aquí media hora e máis contando o que está acontecendo co ensino en este noso país, en esta Galicia, noutro punto. Así que está justificado por que presentamos a moción, por lo tanto pasamos a votación. Votos a favor? En contra? Abstencións? Ben, queda aprobada. Pasamos ao punto número 6, moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o plan de dinamización da zona histórica. Explica vostede antes ou leo o dictame ao secretario? Que prefire? Lea. Vou dar lectura a moción. Na sesión plenaria da Corporación do mes de xullo de 2016 adoptáronse unha serie de acordos en relación con a elaboración dun plan de dinamización económica para a zona histórica. Un acordo que partía dunha moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego a que se incorporou unha emenda do noso grupo. Neste acordo comprometíase con carácter inmediato a habilitación de espazos para carga e descarga na praza de arredores, con horario de estacionamento limitado, a elaboración de campañas publicitarias e con
Viven a residentes e visitantes a mercar na zona histórica e na Praza de Abastos, programar actividades de ocio para esa zona, reorganizar os postos de mercado na Rúa Real e a Sexta, a constitución dunha mesa sectorial que se encargue de elaborar un programa de dinamización da zona histórica de Muros, na que estén representados comerciantes e outros sectores da poboación afectada, dotar a zona de papeleiras, creación dunha comisión informativa específica para a elaboración e seguimento do plan e que ante dita comisión teña unha periodicidade mensual. Tamén se acordou a retirada dos volardos e bancos unipersonais e a recollida de cableado. Estes dous últimos puntos son os únicos que levaron a cabo. Levamos 2 anos pedíndolle no pleno que convoca a mesa sectorial, que conte cos empresarios, comerciantes e veciños e cos membros da corporación. As nosas peticións non son atendidas, alegando que xa están traballando nos acordos e que xa están a levar a cabo as actuacións comprometidas. Nos consta que isto non é así. É máis, a instalación dunhas casetas de venda de produtos varios no mes de xullo no curro da praza e na pescadería Bella foi a gota que colmou o vaso. Unha autorización outorgada pola alcaldía con nocturnidade de costas aos veciños, comerciantes e empresarios e que pretendían prorrogar tamén o mes de agosto. Alega a señora alcaldesa que ten dificultades para elaborar unha lista de candidatos a integrar a mesa sectorial e para definir actuacións e calendario de execución. Pois ben, na nosa liña de presentar propostas en positivo para traballar e para tratar de salvar esas dificultades, proponemos que entre todos os grupos políticos elaboramos unha proposta de candidatos, actuacións e calendario de execución, xa que é unha evidencia que o grupo de goberno é incapaz de facelo. No pleno do 26 de outubro de 2017 aprobouse unha moción presentada por este grupo na que pedíamos a ampliación da parada de bus situada frente ao quiosco de Arroque, acordo que tampouco se chegou a executar. Os atascos e molestias que a situación actual da parada supón para peóns e conductores agrávanse nos días de mercado, polo que instamos tamén a execución deste acordo. Por todo ello presentamos a seguinte moción. Único que se convoca con carácter inmediato a comisión informativa comprometida nese acordo coa seguinte orde do día. Proposta dos grupos políticos de integrantes da comisión informativa e da mesa sectorial de comercio, calendario de reunións, propostas de actuacións. Partido Popular. Ben, non sei se o señor secretario dixo antes, pero esa moción foi aprobada na comisión cos votos a favor do BNG e do Partido Popular. Non hai moito máis que decir, a propia moción describe cal é a situación e que ten bemoles que despois de 2 anos reclamándolle no pleno a constitución desa mesa de comercio, a señora alcaldesa lle remita aos vendedores ambulantes o venres pasado unha carta facendo referencia a un acordo da Xunta de Goberno Local do mes de xullo do ano 2011. Despois de que os propios interesados lles deran mil e unha propostas de ubicación de postos, estudiando as medidas dos postos e tipo de mercadorías, o aparcamento, o sentido da circulación, etc., que lle envíe unha proposta de hai 7 anos feita polo anterior goberno e, cando menos, para mosquearse, señor Alfonso. Non sabemos moi ben que é o que pretende con eso. En relación cos problemas que plantean os veciños de Muros e concretamente cos da pista da Xesta, hai unha cuestión que nos parece importante mencionar. A semana pasada saliu unha nota de prensa do presidente da Diputación Provincial da Coruña no que se fai referencia ás aprobadas no pós-2018. No que se refire a Muros aparecen a Praza do Cristo de Tal e a obra do Chalón. Non figura para nada o Cine París nin as obras dos pabellóns deportivos. A obra do Cine París aprobouse no pleno da Diputación condicionada á supervisión favorable do proxecto corrixido e aprobado. Que pasa, señor Alfonso, con esas correccións que lles pediron? Nada se trouxo no pleno deste tema e iso que é unha obra prioritaria. Nós o que lle pedimos é que se convoque unha reunión para a semana que ven aos interesados e aos grupos, e que nesa reunión se falen das cuestións que lles preocupan e das posibles medidas que se podan poñer en marcha, alo menos cara ao Nadal. Nos traemos aquí unha proposta de persoas que están dispostas a acudir a esa mesa, membros das asociacións de comerciantes do casco e da pista, xente presente aquí en este pleno e a que, con permiso da presidencia, queremos lle ceder a palabra, posto que eles son os principais perxudicados pola política que se está a seguir desde o goberno local en relación con o comercio local e de proximidade. Rogaríalle a señora presidenta que autorice a intervención de membros das asociacións aquí presentes. De un membro, entendo, non? Porque xa non. Sí. Non está recollido no regulamento, pero en calquera caso non teño inconvinte en que unha persoa representante dos que están no público expoña.
Gracias. Dende a Asociación Os do Casco queremos aproveitar esta ocasión que se nos brinda para poñer en coñecemento unha serie de feitos e ao mesmo tempo intentar que os señores concelleiros e o pobo tomen conciencia da situación na que se atopa o casco de Muros en concreto. Como inicio desta carta, queremos comunicar a todos os asistentes a este pleno que esta asociación non ten afinidades políticas con ningún dos grupos que asisten ao pleno, aínda que cada un dos socios ten as súas propias simpatías, o que non impide que como agrupación si miremos polos intereses comuns que poden coincidir en máis ou en menos con algúns dos grupos que forman a corporación municipal. Pois ben, alá pola primavera do 2016, ante o abandono total por parte do Concello e a decadencia na que está asumida a zona do casco vello de Muros, unha serie de locais decidimos asociarnos a fin de intentar exercer máis presión aos nosos gobernantes e así poder conseguir unha serie de melloras para a zona. Ese xermen acabou callando e acabamos constituindo a Asociación Os do Casco de Muros, que a fecha de hoxe formamos 40 socios, comercios, bares e outros negocios da zona do casco vello e o mercado. Esa presión fixo que no pleno que se celebrou, se mal non recordamos, a finales de xullo do 2016, se aprobase unha moción no Concello a favor de dinamizar a zona do casco vello de Muros e o mercado, facendo retirar os volardos da praza do mercado para a reubicación de novos dos postos do mercadillo, a creación dunha mesa sectorial formada por todos os partidos políticos, polos negocios da zona e os veciños e outras medidas que se poidesen adotar para a mellora dos veciños e negocios da zona. Pois ben, de todas as medidas previstas naquel pleno, hasta a semana pasada, só se levara a cabo a retirada dos volardos da praza do mercado, a retirada dos cables que había na praza da pescadería e unha señalización que dudamos que fose a máis efectiva. O punto polo que máis pelexamos e que consideramos que sería o máis rendible no curto prazo sería a volta do mercadillo ao casco, pero sempre consideramos que era imposible que os postos do mercadillo volvan todos para a rúa do casco e así o fixemos ver a señora alcaldesa en varias ocasións, propoñéndolle que subisen de forma ordenada e por sectores, alimentación ou zapatos ou textil ou bolsos ou varias, a fin de que non se sentisen discriminados ningún deles, facilitándolle entradas e saídas aos propietarios dos postos polas distintas rúas, Calle Ancha, a Xesta, detrás do mercado, así como aparcamentos. Pedimos que se fixera un circuito polo que a xente faga o recorrido e volva ás rúas de arriba, tal como se fai en Muros Miromar de forma exitosa e como se facía fai uns anos. Ademais, o feito de que se faga bascular a xente para as rúas interiores do casco non ten que perxudicar necesariamente os negocios que están na fachada marítima, xa que por ali tería que pasar por ali a xente desde o aparcamento. Ao largo destes 2 anos, enviáronnos algúns postos de alimentación para a zona do mercado, de forma totalmente aislada, creándolle os propietarios dos postos un grave perxuízo pola súa disminución das ventas e acusándonos os do casco de tal feito. Nós queremos que volvan para as nosas rúas, pero de forma ordenada, como se fai noutros concellos, e queremos que os propietarios dos postos ambulantes tampouco saian perxudicados. E máis, estamos seguros de que volverá a ser un hábito que a xente volte a facer un circuito polas nosas rúas. Pois ben, parece ser que a semana pasada ao fin se tomou a esperada decisión de enviar o mercadillo para a zona do casco, aínda que polo que coñecemos non da forma ordenada que nos solicitábamos. Esperamos, aínda que xa non é temporada estival e xa non son tantos os postos ambulantes que veñen a Muros, non vai ocasionar máis problemas que dos que fora a resolver. É algo que iremos vendo, aínda que a nosa intención sempre foi que houbese un orden a efectos de molestar o menos posible os veciños, polo que sempre intentamos que houbese o máximo consenso e intentamos en varias ocasións que se constituíse a mesa sectorial. Só queríamos que se fixera o que se aprobou no pleno do 2016, que se convocara a mesa sectorial na que participan os veciños, comerciantes, políticos, que se subira ao mercadillo ou parte del, que se lle buscara unha actividade ao mercado e que se intentara dinamizar a zona. Nós non queremos ser xuíces de nada, só queremos que entre todos poidamos buscar solucións. Outro tema a solucionar é o do mercado. Que se vai facer con el? Que imos deixar que se desenere máis aínda? Teremos que buscarlle alternativas, xa que vemos que a función para que foi creado e posteriormente remodelado non dá os seus frutos.
Incluso somos coñecedores de que se solicitou un posto de peixe no ano pasado, no 2017, que a fecha de hoxe aínda non se lle dou contestación. Xa que non se recauda nada por esos postos, por que non se dan de forma gratuita aos que quera explotalos? Como primeira iniciativa, iso sí, ca condición de que os exploten. Ao menos teríamos actividade comercial, e no caso de que non resulte, por que non lle buscamos outra actividade? Pero algo que hai que facer, non? Tamén poderíamos mellorar a cara do casco no seu conxunto, como podería ser soterrar os cables telefónicos e eléctricos, obligando os propietarios dos cans a limpar os excrementos, poñer papeleiras, formar e facilitar os veciños a decorar os balcóns con flores, intermediar ante a Xunta e outros organismos para conquerir subvencións para a reparación de vivendas, así como para as prazas de hotéis con encanto. Todo isto non redundaría só no beneficio da zona do casco, senón de todo o pobo. Non é necesario facelo en 6 meses, nin en un ano, nin siquiera nunha legislación, pero ten que ser consensuado e que permanezca no tempo, porque temos un dos cascos máis bonitos de Galicia e tamén máis abandonado. Temos que remar todos nunha mesma dirección. Está claro que se seguimos así, o único comercio e os únicos negocios que van a permanecer no noso concello vai ser a venta ambulante. Estamos vendo cada vez máis cartéis de liquidación ou de alúgase permanentemente fixados nos locais e non hai máis que dar un paseo polo casco para velos. Temos que intentalo, polo ben de nós e de todos, pero xa non nos valen as palabras bonitas, hai que pasar os feitos. Gracias. Bueno, non sei, hai tamén xente da pista, non sei se algún, se lle permite, quere decir algunha cousa. Ben, siga entón. Bueno, pois eu creo que como pode comprobar é unha demanda que a xente está disposta, exixe a este goberno que tome algunha medida. Teñen propostas, teñen ideas, teñen capacidade de traballo, están dispostos a facer aportacións e eu creo que é desperdicio que se está facendo, que non se lle está tendo en conta, que é un vacile isto. Sí, pero pasaron 2 anos e aquí pois nada se fixo. Pedímoslle, por favor, que convoque esa comisión para canto antes, para a semana que ven, se pode ser. Nós traemos, como lle dixen, unha proposta de persoas que están dispostas a acudir a esta comisión e aportar suxerencias e entre todos tratar de buscar algunha vía de salida para esta xente. Moitas gracias. Partido Socialista. Bueno, pois a nos parecenos moi ben que viñeran os veciños ao pleno, ojalá viñeran todos os días e máis xente. Empezan dicindo que non teñen ninguna inclinación política, supoño que cada un terá unha distinta. O que nos chama a atención é que nós non estábamos enterados desto, o sea, o único que estaba enterado do Partido Popular. Con nós nadie falou, o sea, ningún de vós, ningún da agrupación, ven falar con nós e dicirnos imos facer isto, non sei se co grupo de goberno ou co BNG o fixeron, pero con nós non. Con eles fixeste, con nós non. Bueno. No, fixémolo nós. Sí, por eso. É o torno de efectivamente, por eso estou dicindo que empezaron dicindo que non teñen ninguna inclinación política, que me parece moi ben, e creo, además que é así, que haberá de todos os colores, pero que non nos parece moi ben que, bueno, que se o fixestes a través dun partido político non contades co resto deles, non nos parece moi ben. Pero, bueno, ese non vai ser ningún atranco. Tamén teño que decir que estades dicindo que estades aí os representantes dese grupo de... Como se chama? Como se chamastedes? Os do casco. E eu teño un negocio no casco como testí e a mí nadie me ofreceu ser socio dese grupo, non sei por qué. Non sei cales son as condicións. Bueno, ao mellor, vale, eu non sei cales son as condicións que hai para poder entrar en ese grupo, pero, bueno, eu teño un negocio no medio do casco de Muros. E non estou tampouco aí, o sea que non sei como funciona eso. Pero, bueno, independentemente de todo eso, é unha boa opción que entre todos se pida que se dinamice ou que se poña a vivir o casco. Non só o casco, sino todo Muros se fóramos capaces. Non solamente o casco de Muros, sino desde a punta de Esteiro hasta a punta de Louro. Porque, por desgracia, todos os pueblos costeiros estamos a sufrir un decaimento grande. O noso, no casco, eu creo que está máis acentuado, ten de razón, porque hai un montón de casas cerradas e tal.
bueno, o traslado do mercadillo para baixo, pois creo que tamén foi un agravante en este caso, pero, como ben podedes ver, presentaron unha moción ao Partido Popular e conxuntamente pediron os tres grupos a retirada dos volardos e dos bancos e foi o único que lles interesou, non lles interesou nada máis. Pasaron 2 anos, en 2 anos non houve outra petición, vale? Non pediron nada máis, querían sacar os volardos e os bancos porque os puxéramos o grupo socialista. Lo sacaron, quedamos relajados, tranquilos e aquí non ha pasado nada. 2 años despois nos acordamos. Vale, entonces, nós abstuvémonos aí. Por qué? Porque non estábamos de acordo en que se desfixera unha obra que lle costou cartos aos veciños de Muros e que nada solucionaba, como ben vistes, non solucionou absolutamente nada. O sea, está moi contenta porque quitou os volardos e ya está, como os niños pequeños, igual. Pero non fixo nada, o sea, estamos co casco sin moverse a xente, porque eu tamén teño un negocio ali arriba e tampouco pasa xente, vale? Somos todos os afectados. Decisión, que suba a fruta para arriba. Isto xa se falou aquí e nos dixemos que non, porque as necesidades ahora mismo, precisamente dos fruteiros, non son, eles precisamente creo que deben ser os únicos que non poden vender na calle de arriba. Creo que deben ser os únicos, polos camións, polos, non sei como se chaman os maquinillos para levar a fruta, o sea, non podemos volver a fai 10 anos de que anden cargados cas sacos de patatas e con non sei que. Non quer decir que non haxe que subir, que reorganizar o mercadillo e facer parcelas como hai en todos os sitios e a cada un dicirlle, esta é tu parcela, te guste ou non te guste, se non che gusta non ves, pero hai que facelo así hai que facelo, pero para eso hai que traballar, e aquí de traballar cero al cociente. Decídeme cal dos tres traballa, ninguno de los tres, ninguno se moja, por eso llegamos a la situación en la que estamos. No porque la moción sea mejor o peor, no, la moción tenía por meta deshacer la obra del PSOE. La deshicieron, relajamos todos, estábamos felices como si nos tocara la lotería, pero el casco de Muros sigue fastidiado y deprimido, vale, porque non fixamos nada, non teníamos outra intención. Ora, que hai que facer algo? Sí. Que contades co Partido Socialista para facelo? Desde luego que sí. Eu xo digo a título personal, porque a mí me interesa, como Caridad González, procuradora, que teño ali un despacho aberto. E me interesa mucho que veñan a mí e venda zapatos. Porque a mellor chegar ali e preguntar, me están cobrando de máis, entiendes? Yo le cobro, vale? Entón me interesa mucho que se dinamice la calle de arriba. Pero pidovos, por favor, a todos vos, que lo hagáis bien. Que no os fiéis de unha sola palabra, que lo único que quiso foi quitar os volandos e os bancos. E así estáis, vale? E menos del grupo de gobierno. O sea, de aí 0.000, porque o único que fixo foi dixer a Tucho da fruta vai para arriba. E Tucho dixo, non vou para Noé. Marchou. Porque como vai Tucho cos camións, cun trailer, para a calle de arriba? Haya volardos, vaya volardos. Es imposible, señores, imposible. Entón, cales son as medidas? Eu creo que as medidas correctas nas sabemos nós, ningún dos concelleiros, creo que as sabedes vós, que sondes os perjudicados, os que estades ali e os que cada día vos xuntades e vos reunides e tendes ideas novas, porque estades ali e sabedes como é aquilo, como funciona. Eu tamén sei algunha, porque tamén estou nun curruncho ali, vale? Entonces, sondes vós, entonces hai vos que dar voz, non solamente que cheguedes aquí e que leades un folio. Está moi bien lo de ler el folio, pero ahora hai que sentarse e dicir, queremos facer isto, e isto, e isto, e isto. E entre todos, pois ao mellor presentar unha moción, traerla ao pleno e obligarle, porque non vas quedar outra, vas que obligarle a cumplirla, porque se aprobará seguramente cos votos de todos, pero pois hai que cumplirla, porque aquí os acordos plenarios non se cumplen, señores. Entón, pouco nos importa que aprobemos que tengamos un acordo plenario, porque non se cumplen. Léase, e lo digo agora outra vez, porque nos interesa a nós, que tenemos un acuerdo plenario donde dice que todos los años hay que pagar a los grupos políticos y la señora alcaldesa en los morros le dice a todo el mundo, pues no pienso. Pues aquí me pasa lo mismo. ¿Qué pasa? ¿Que hay que juntarse y venir todos? Pues tenemos que vir todos y pedirlo una vez, otra vez y otra vez, 1000 veces. Pero pedir cosas coherentes, como bien apuntabas en lo que leíste ahí. Cosas muy coherentes. No podemos decir, dile a Tucho que vaya para arriba. Tucho digo, voy para arriba con camión, que no tiene por dónde baixar. Es verdad. Habrá que decir yo que vende os calcetins, mira, organiza los pares en aquella mesa, los azules aquí y los rojos aquí. ¿Sí o non? Eso es lo que hai que hacer. E ademais, xa temos un antecedente,
pues que nos acordemos de cómo funcionaba o mercadillo, que funcionaba moi bien, e cada uno tenía su puesto. Sabemos todos quen estaba debaixo de Carmiña de Julia, sabemos quen estaba frente, sabemos, los que íbamos al mercadillo, tú no, que no ibas, pero yo sí. Porque yo trabajo. Yo fui muchos años, yo no sé si trabajas o vives del sueldo de alguien, pero yo trabajo. Pero quiero deciros que hay que organizar el mercadillo así. Hay que organizarlo de esa manera, diciendo, si en el año no sé qué cabían y había no sé cuántos puestos arriba, pues vamos a hacer lo mismo. El que trae los lacos, pues sabíamos que estaba al frente de Castro, sabíamoslo o no. Coño, pues así es como hay que hacerlo. Y no solamente quiten los volardos y los bancos porque no me gustan. Ya están quitados, ¿y ahora qué hacemos? No hacemos nada. Entonces, nosotros vamos a votar a favor de esa moción, pero con la condición ninguna, vamos a votar, pero con la esperanza, lo vamos a decir así, de que se cumpla y que para la semana nos estén citando para una reunión donde estéis vosotros y donde los protagonistas y la voz sea la vuestra, no la nuestra, porque nos podemos dar una... Bueno, ya veis, no saben por dónde andan, pero bueno, los que conocemos el mercadillo y vivimos allí y sabemos cómo funcionaba, sí podemos dar ideas. E aquí hai moita xente que sabía como funcionaba o mercadillo. E o mesmo na Vista da Sesta, os da Vista da Sesta, que tendes unha asociación desde fai máis tempo xa que eles, non? Pois supoño que teredes ideas e teredes cousas para facer. Que se fixo? Nada, cero. Pois contar con o Partido Socialista para que se empiece con esas reuniones e con esos proxectos, se é posible. Porque ademais son cousas que non fan falta cartos. Para iso non fan falta cartos. Fixeron falta para sacar os bancos, desvolarlos. Si mirar o supuesto, tamén, que lo hace sempre así. Contado con o noso apoio e ojalá valga para algo. Rematou. Sí, de momento sí. Venga. Ben, bueno, non hai moito máis que engadir do concreto, pero si queremos matizar dos cousas, ainda que xa sea por alusións. Nós si nos reunimos ca asociación, intentamos estar en contacto con todos os movimentos sociais que hai no Concello, sobre todo cando hai unha problemática evidente como é o caso. Eso por un lado. Por outro lado, eu pertenezo a varias asociacións de todo tipo, non sou unha, e en todas fui un preguntar eu, non me vieron a miña casa a dicirme se quería formar parte de unha asociación. Por outro lado tamén, é algo que tiña para os e preguntas, creo que é algo que se ten que falar na mesa sectorial. Hoxe en día, os días de mercadillo, de mercado, na Rúa Real hai un posto de froitas que ten un camión e que non ten ningún problema en ter o seu posto ali. Carga e descarga, as horas que ten que cargar e descargar, en marcha, e está funcionando. Si Tucho, que é unha persoa das moitas que ven aquí, non lle gusta a normativa municipal, pois ou se adapta a ela ou non ven. O que non vamos é a regular a praza polo que diga Tucho. Penso eu, vamos. Como non penso que se debería facer, ainda que fora eu o que pedira que non se cambiara algo. Nos consideramos que a praza de sempre funcionou ben e funcionou na Rúa de Arriba, na Rúa Real e na Praza de Galicia. Consideramos que a Praza de Abastos, que, por certo, cando presentamos a moción en xuño de 2016, houve algún grupo desta Cámara que nos dixo que a Praza de Abastos non iba a funcionar nunca máis, que a xente ahora colle o coche para ir ao súper, que non vai facer a compra a Praza de Abastos nunca. Entón, polo menos hoxe sabemos que van a votar a favor, é algo moi positivo. Sí. Nós tamén, cando falamos ca Asociación do Casco, lle dixemos que non teníamos problema en cederlle o noso turno en caso de que non puderan falar. Como hoxe aquí hai representación de outra asociación, que é a Asociación da Pista, nos queremos reiterar na petición e queremos volver a cedervos o noso turno de palabra por se queredes manifestar algo máis. Se o pensaste desde que vos ofreceron que non o esperarades, se agora queredes calquera de vos dicir algo, nos cedemos vos o noso turno tamén. Bueno, nesta ocasión eu sí que vou a dicir algo no primeiro turno de palabra, aínda que logo seguirei no segundo turno de palabra. Primeiro, que é moi significativo que a portavoz do Grupo Socialista ni sequera saiba como se chama a asociación, que non o teña claro, e que considere que para asociarse lle teñen que ir rogar a porta que sea socio. Me parece bastante significativo.
Logo, no tema dos volardos e demais, entrarei despois porque tamén é bastante significativo o que pasou e o que di agora é bastante claro. Solo decir que me alegro que viñerades, que trouxerades preparado ese escrito e que o lerades. E logo no segundo turno vos contesto evidentemente e vos digo máis. Partido Popular. Eu non quero decir nada máis, quero que se convoque esa reunión e que a xente se lle dé a oportunidade de poñer isto a funcionar. Vale. Partido Socialista. Nós tamén queremos que se convoque esa reunión e que se deixe de parafernalias. Porque supoñemos que non é a primeira vez que esta xente actúa aquí. Supoñemos que non é a primeira. Que hai nas veces. Primeiro, a mí nadie me ten que rogar nada. O que pasa é que se lle dixen a algún dos membros que parece que non, a mí non me ten que rogar, xa saben eles que non. O que pasa é que me parece moi significativo que, bueno, que cando fixeron a reunión non contaron con todo o mundo, non falo de mí solo, porque hai xente, que tampouco se contou con ela. O que pasa é que debeu ser unha asociación que naceu así desa maneira, e logo foron... Eu creo que o motivo é porque son política, entón non vamos a meter a nadie político, e iso foi o motivo, porque ademais den de boca de vos que debemos así. Pero o importante non é iso, non é o que digamos nós, se estou eu, se non estou, se os volardos, se os bancos, se tuchos, se o camión de non sei quen, iso non é importante. O importante é que se paguen as reunións, que vos podades falar, que vos podades decir cales son as medidas que hai que tomar e que se executen as medidas. Tampouco é importante que Manolo, o representante da Banega, diga que vostede a palabra, porque iso non existe. Digo, eu non sei no pleno. Pero supera non poder iso. Pero iso non é importante, vostede non vostede a palabra. O importante é que se paguen as cousas. E que a señora alcaldesa salá desde aquí co compromiso ou con unha data de decir podía dame, si tuviera incluso de facerlo, collón papelillo e decir, dame un calendario. O día 15, reunión ás 12 da mañá, convocados todos. Así se van as cousas. Se pode ser pola tarde, mellor. Bueno, pola tarde ou pola noite, é igual, cando sea. Pero así se van as cousas. Pero iso non vai a facer. Vai que non vos preocupen, deixamos a maneira e despois a veces que non de facer todo está traballando. É o que hai. Leva así 3 anos. Pois vai máis de lo mismo. Pero creo que isto non se debe deixar de caer. O sea, os planos hospital, luchar por outro. Rematou? Sí, petición, señora alcaldesa. Convoque la reunión y si puede ser ahora, mejor. Benega. Ben, nos cedemos o turno a Asociación da Pista, se queren comentar algo. Non, vale. A ver, o que non... Espera, Pepe, espera un momento. A ver, o que non pode haber é un debate, vale? Eu lle cedín a palabra a un representante do sentido público porque me parece importante que poidades falar. Si queredes falar alguén da pista tamén non hai ningún problema, pero ten que ser como fixeron eles, é dicir, expoñedes o que queirades, todo o que queirades, sen problema ningún. Non é necesario que sea no turno do BNG, que se agradece, porque igual que yo cedo a un, insisto, non está no regulamento, pero me parece importante que poidades falar despois de facer o esforzo de vir aquí, vale? Non é necesario que fagan uso do voso turno, podedes facer uso do voso turno igual, non hai ningún problema. Por agora o pleno o sigo dirixindo eu, por agora, así que mentras non me colgue o secretario, podo facelo. Así que non é necesario. Por lo tanto, se queredes decir algo en representante da pista, decido, pero sen entrar en debate, porque sí que xa é pasarse en exceso do que está contemplado. Benega, algo máis? Ben, pois simplemente deixar atrás un comentario por alusións das primeiras intervencións, que se dixo aquí que conseguimos aprobar a moción e non fixemos nada máis. Nós, en todos os rogos e preguntas, en todos, desde xuño de 2016, pedimos que se puxera en marcha a mesa, que se convocara as asociacións, que se levara a praza para arriba, o sea, en todos os plenos. Que pasa? Que hai xente que non chega ao final dos plenos sempre, entón non sabe o que pedimos os demais grupos. Rematou. Bueno, vamos a ver. Efectivamente, con nos co grupo de goberno, a Asociación O Casco sí que falou moitas veces, non sei cantas, pero bastantes veces. Bastantes veces.
E os da Asociación A Pista, ainda que non fora cunha reunión tal cual como asociación, tamén falei con eles en varias ocasións, por motivos variados, ademais. Ás veces porque se achegaron eles aquí, en algunha ocasión sí que houbo reunión aquí como Asociación A Pista e outras veces porque me acheguei. Eu ali, efectivamente, con nós sí que falaron. Se non falaron co grupo do PSOE, pois, se cadra tamén é para reflexionar a ver por qué, porque está claro que co Partido Popular sí e co BNG tamén, ou polo menos os grupos se achegaron a eles, non? Porque a interlocución ten que ser nas dúas direccións. Bueno, con respecto ao que leíades, que é o que xa me tendes comentado en todas esas reunións, é dicir, que non hai moito máis novo do que eu xa sei, pois quería comentar varias cousas. Primeiro, con respecto a de que non se fixo nada para dinamizar o casco. Seguro que se podía ter feito máis, non digo que non. De aí a que non se fixera nada, hai un anaco. Ademais do que xa comentabades vos, que se fixo de retirar parte do cableado no casco histórico, de retirar eses volardos e bancos na Praza do Mercado, que se colocaron no mandato do Partido Socialista e que foi o que provocou que o mercado saíra da praza de ali, da Praza do Mercado, por certo, e de esa sinalización que se puso, que pode ser que non sea suficiente, pero nos parece importante todo que incide que facilite o paseo da xente polo interior do casco. A parte de eso, e de que se mandaron algúns postos para arriba, sin éxito, é verdad, de que só se autorizaron postos do mercado arriba e ningún abaixo, algúns dos cales foron un día, 2 días e logo deixaron porque non lles era rentable, a pesar de ter pagado todo o ano, e eu vos lo teño comentado, que ese espacio entendía que non podía dispoñer del porque estaba solicitado, autorizado e pagado por algúns postos e entón estaban comprometidos, non? Ademais de eso, fixéronse actividades no casco de dinamización que non se fixeran e que son novas, e que se fixeron e se siguen facendo coa intención de dinamizar e de mover xente no casco. Non teñen o resultado maravilloso que queríamos, pero sí que as hai. Vou citar algunha, só algunha. Unha actividade de reciclaxe de aceite vegetal usado no propio mercado na Praza de Abastos. Durante 2 meses se animou a xente a través de medios de comunicación, redes sociais e demais a que fora ao mercado a levar o seu aceite usado, tiñan que achegarse a narices a un dos postos do mercado para deixar constancia do que deixaban e con eso participaban en un sorteo. Non recordo cal era en un premio, non recordo agora cal era o premio, pero era ca intención de fomentar que a xente se achegara ao mercado, non só ao casco, senón ao mercado. Fixéronse dúas edicións de unha especie de feira de degustación e venda de produtos locais e de artesanía, de proximidade, perdón. Por certo, se nos di na moción que só contamos coas empresas locales para lles pedir, pois non, tamén contamos con eles para lles ofrecer, como por exemplo en esa ocasión, posto que as empresas evidentemente, por suposto, non tiveron que pagar nada por ir ali, puideron promocionarse e puideron vender sen ter que pagar nada. Por suposto, tiveron que facer o esforzo de ir, claro, pero non contamos con elas só para lles pedir, tamén lle damos. Colaborouse con outras iniciativas e actividades, como por exemplo aquel Empanadarte, que creo que tivo moito éxito no mercado, porque eu fun e tivo moita xente e foi moi exitoso, donde ademais colaborou tamén a Sala Nasmo, e temos aquí a Juan, aínda que como técnico está Juan. É dicir, que tamén a xente da Sala Nasmo, que depende do Concello, evidentemente, e para o que solicitaron autorización e colaboración do Concello, foron ali ao mercado. E así podería seguir aínda con algunha outra. Todo isto se fai e se fixo para provocar que a xente vaya ao casco. Aí quédame unha que para min é moi importante, que é Alumeando o Nadal. Van 3 anos consecutivos facendo un concurso de iluminación e decoración navideña que o obxectivo que ten é crear un atractivo máis no interior do casco para que a xente vaya a ver que hai ali. E algo sí que funciona porque nos últimos anos a xente vai a ver que hai na Praza do Carmen, no barrio do Carmen, que hai no Viñal, que hai na Praza do Mercado e que hai polas rúas. En algunha das edicións, por certo, participou a Asociación Os do Casco tamén, de xeito voluntario e altruista, pero quero dicir que a organización dese concurso de Alumeando o Nadal provocou e está provocando
que a decoración navideña no interior do casco non sea a que era antes, no que o Concello se limitaba a poñer iluminación solo na Avenida Castelao. Agora, o efecto da iniciativa do Concello fai que tamén haxa algo que ver arriba no casco. E me consta que hai xente que vai a ver o que hai. Xa sei que con eso non vos soluciona a problemática dos negocios, pero, insisto, de que non se fixera nada a que sea suficiente, hai moito camiño polo medio e creo que estamos aí no medio. Con respecto ao traslado, no tema do traslado dos postos para arriba, vos expliquei varias veces, creo que en todas, que levar todo o mercadiño como se me propuso en algunha reunión para arriba, me comunicaban que non era viable porque non cabía, aparte do problema que podía haber polo ancho, polo estreito das rúas, mellor dito, polo estreito, para organizar a entrada e saída dos postos. Co cal o que fixemos foi levar os postos de alimentación para arriba. Deixamos os de froita abaixo por os problemas que apuntaba o Partido Socialista, que, por certo, na última reunión que tivemos esta semana eu non tiven tempo de reunirme con vos. Sei que tiña unha reunión solicitada, pero era imposible pola semana que tiven. Naquel primeiro momento, os postos de fruta non foron para arriba, porque os postos de fruta me aseguraban o mesmo que acaba de dicir a portavoz do Grupo Socialista e que volo trasladei. Que a eles lles era imposible coa maquinaria, cos vehículos e coa maquinaria que teñen agora ir para arriba e que se tiñan que ir que non iban a vir a Muros. Eso foi o que me dixeron eles. Nunha reunión na última vos me dixestedes que a do PSOE lle puso un ultimátum se viñan ben e se non, non. Palabras textuales de alguén de vos, non recordo exactamente de quen, pero de alguén de vos. Co cal, vendo que o traslado dos postos de alimentación para arriba non era suficiente, porque non, porque o asunto seguía sin dinamizar, decidín que foran para arriba todos, incluídos os da froita. Asumindo a vosa solicitude, aínda que é certo que no planiño que me deste desde distribución os da froita quedaban abaixo por isto que vos comento, pero en máis dunha reunión me falaba, sobre todo nas primeiras, da importancia de que os da fruta tamén foran para arriba, se cabían ben e se non, era problema deles, que marcharan, que saberían outros. E ao final decidín facer eso. E eu creo firmemente. Feito mañán pola mañán, ás 9 da mañán, van a vir, porque non queren subir para arriba, pero non é negociable, xa yo trasladei, pero queren vir igual. E se non van a vir ao mercado de Muros, pois espero e agardo, e creo que é posible que pase, que outros postos de froita veñan ao mercado de Muros. De feito, en este traballo que se fixo de intentar dinamizar, xa houve un posto de fruta na praza do mercado que estivo uns días sin cobrarlle nada, porque queríamos fomentar que probar a ver que tal lle iba. Estivo uns días, considerou que non lle era rentable ir, pagar o que lle tocaba pagar e acordou non volver. Non habendo postos de froita abaixo, é posible que o que se implante arriba lle vai a mellor. Si arriba hai fruta tamén, eso creo que incidirá en que o resto de alimentación lle vai a mellor tamén e, por lo tanto, a todo o de arriba. En calquera caso, para seguir falando de todo isto, salvo causa de forza maior, convocarei para esa comisión informativa para o vindeiro mércores ás 8:30 da tarde, que creo que é unha hora que vos vai ben aos comerciantes, porque xa temos tido algunha a esas horas. E creo que os grupos da oposición tamén vos pode ir ben a esa hora, porque é a hora dos plenos, por exemplo. Entón, contade con que o mércores ás 8:30 da tarde haberá unha reunión aquí no Concello para falar desto e aportar o que queirades e o que sea asumible, evidentemente, e para seguir traballando. Vale. O 3 de outubro, mércores 3, ás 8:30 da tarde. Vale. De todas maneiras, vos chegará convocatoria por escrito, porque mandaremos dúas, unha asociación ao casco e outra asociación da pista, dos locais da pista, se vos parece ben, e evidentemente os grupos da corporación. Vale. E con isto pasamos a votar solo unha cousa máis.
Para facer propostas se poden facer igual. Non é necesario que sea a través de unha comisión. Pódense facer a través do rexistro aquí mesmo. Non é necesaria a comisión esta nin a xuntanza. Pero xa que se pide, a facemos e se é o medio que vos parece máis adecuado, se fai. É igual. Pasamos a votar. Votos a favor da moción? O unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Vale. Bueno, o seguinte punto da orde do día é mocións urxentes, se é que as hai algunha moción urxente, Partido Popular, Nós non. non? Partido Socialista? Nos queremos presentar unha moción porque creo que si nesta ocasión o grupo folclórico Ximiela falou con todo o mundo e o grupo de goberno tamén, porque teñen a intención de presentar en Muros o seu festival anual e gostaríalle moito presentalo en Muros e creo que desde o Concello están poñendo moitos atrancos e están pedindo as instalacións de SEL e está se dicindo que non. Entón, nós creemos que é importante debatelo, é importante que sepa a xente o que se pensa. Gracias. E ademais creemos que sería un luxo que o festival de Ximiela o tuviéramos en Muros. Non vamos a pecar no mismo de que todo botamos para fora. Simplemente pedindo un local, Quintela, Tono, quere de ler? Espera, tengo outra. Ai, non teño máis, non. Está? Sí. Bueno, como é unha moción que se inclúe por urxencia, primeiro vai que debater e votar a urxencia sin o contigo. Vale. Bueno, pois, efectivamente, nós creemos que é urxente porque, según nos comunican desde o Grupo Folclórico Ximiela, estes festivales atraen a gran cantidade de xente, o que é importante para o noso Concello, e que a urxencia precisamente porque queren, para poder ensayar e para poder facer o seu espectáculo, teñen que saber en que local o van a facer, porque parece ser que teñen que adaptar os escenarios e os bailes e todo eso a un local determinado. E, ademais, o problema máis gordo con respecto á urxencia é que veñen moitos grupos de fora, ven moita xente de fora e necesitan facer as invitacións, contratar unha imprenta e facer as invitacións para invitar a todo o mundo que poda ver. E esa é a urxencia, para poñer, sobre todo, na propaganda e nos medios de comunicación donde se vai a realizar o festival. Entonces, creen que en outubro xa están un pouco apretados, incluso ahora mismo que se está un pouco apretados, por culpa deso, porque necesitan saber cal é o local para comunicarlo a xente e para preparar o seu festival, senón que non lle dá tempo. E como sabemos todos, a agrupación Ximiela, cando fai un espectáculo a lo grande, e creo que esas cousas que non se preparan en 2 días. Sí. Sobre a urxencia, Partido Popular. Pois a nós parece ben a urxencia, de feito traíamos unha
pregunta máis un rogo respecto a este tema. Queremos que se vote a moción. Menega? Nós tamén estamos a favor de que se poda valorar porque, bueno, valorar o contido da moción. Bueno, me comenta o secretario que é competencia de alcaldía autorizar ou non ese local. Aínda así, tendo en conta que é competencia de alcaldía e que vos explicarei logo cando se debata o contido da moción, o que eu opino sobre isto, comigo non falaron persoalmente, falaron con concelleiro, con Quintela mo trasladou a min e a el foi a quen lle dixen o que pasaba con respecto a este local. Bueno, pasamos a votación da urxencia. É igual, votamos que tanto dá. Votos a favor da urxencia? Bueno, ten máis de 7 votos, polo tanto, debátese a moción. Ten cantos votos, perdón? Ten máis de 7, digo. Sí, Ten máis de 7, por lo tanto, unanimidade. Unanimidade, sí. Vale, gracias. Pase a explicar a moción. Sí. Moción que presenta o Grupo Municipal Socialista de Muros para a súa consideración, debate posterior a aprobación polo Pleno, relativa á autorización ao Grupo Folclórico Ximiela para a utilización dos locales de SEL para a presentación do seu festival anual a celebración en dicembre. Exposición de motivos. Ximiela é un grupo da parroquia de Louro, Muros, que foi evolucionando co paso dos anos e canda el os seus traxes. Os traxes de Ximela sempre estiveron moi ben valorados na comarca, en especial o traxe de Muros. Tanto é así que hasta se fixo un libro da indumentaria tradicional galega, así como centos de exposicións dos traxes por toda Galicia, incluso fora dela, como en Madrid, Bilbao, Portugal, e incluso formaron parte do desfile pola Gran Manzán de Estados Unidos. O Grupo Ximiela non só son traxes, xa que entre as múltiples actividades que realizan están o cante, o baile, as representacións de variedades e a ensinanza a todos aqueles que se queran sumar ao seu proxecto, pois imparten clases de baile, música, instrumentos, etc. E, sin duda, si é certo que con un gran esforzo por todos os participantes e directivos, tamén temos que recoñecer que na actualidade o Grupo Ximiela é un referente a nivel nacional polos seus logros, dándose a coñecer polas distintas actuacións e representación que levaron por casi todo o territorio nacional. E tamén é de resaltar a gran afición que teñen participando en concursos de entroido, donde sempre consiguen moi bons resultados, fruto da gran calidade dos seus traxes que eles mesmas confeccionan, así como das súas interpretacións. Pero o máis importante é a labor que o Grupo Ximiela fixo e fai por todos os sitios onde vai levando o seu folclore e o seu arte representando o noso concello. Podemos decir que son os mellores embaixadores que actualmente temos en Muros, porque onde actúan deixan o nome do noso concello en moi bo lugar. O Grupo Ximiela está preparando o seu festival anual e ten a intención de facer a presentación do mesmo no Concello de Muros, o cal debemos agradecer e precisan para ese evento utilizar o local de SEL, onde hai salas que se adaptan perfectamente para a realización desa gala, porque xa se fixo en máis dunha ocasión. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista no Concello de Muros solicitamos aos demais grupos municipais o apoio dos seguintes acordos. Único. Instar o Goberno Municipal de Muros para que poñan a disposición da Asociación Ximiela o local de SEL como noutros anos se fixo, para poder celebrar a súa gala anual no mes de decembro, comunicándolle dito acordo a máis brevedade posible para poder organizar a gala e cursar as invitacións aos grupos e persoas que non son de Muros ca suficiente antelación. Vale, pois nada, decir que efectivamente que temos a gran sorte de que un grupo folclórico dos moitos que temos en Muros que, sin desmerecer a ningún, pero eu coñezo un pouco o Grupo Folclórico Ximiela, porque cando estuve levando cultura na Diputación da Coruña, fixemos un itinerario bastante grande coa exposición dos traxes, fixos o libro do traxe de Muros, e quero dicir que, efectivamente, cada vez que tuvemos unha actuación, ou tuveron, perdón, unha actuación eles en que aquel sitio sempre deixaron o Muros en moi bons sitios, sempre o deixaron. Non quero dicir que os outros non o fixeran, pero acórdome unha vez que era o único grupo que estaba en Portugal
e, bueno, había grupos de outros lados de España, xa non falamos de... E creo que veunos a salvar o nome o grupo de Ximiela, porque o resto, sí, con moita intención e con moita boa fe, pero cando saleu Ximiela, eu creo que os portugueses, os nosos veciños, que bueno, que se cansaron de aplaudir e creo que debemos ter en conta que temos a sorte de que temos este grupo, non solamente este, volvo a decir, sino moitos grupos que traballan de forma totalmente desinteresada, que perden as súas horas, que incluso creo que poñen medios dos seus bolsillos e que teñen moitísima ilusión. Entonces, a calquera dos grupos que o pedira, e en este caso é Ximiela, hai que darlle todas as posibilidades e todas as facilidades. Este grupo Ximiela, en concreto, atrae moitísima xente. Por qué? Porque é un grupo que se move moitísimo por aí, entonces, cada vez que vai a actuar a calquer lado, eu creo que as presentacións e os festivales que fan, todos esos grupos veñen a presenciar a actuación deste grupo e creemos que, bueno, que é moi importante e non pequemos no mismo, que sabedes que a xente en Muros temos o pecado de que ya que los míos non me quieren a Salamanca me voy, e non fagamos o mismo nesta ocasión que lles obliguemos a levar este festival a fora do Concello. Entonces, desde o Grupo Socialista pedimos que por favor se lles facilite ese local que en máis dunha ocasión, cando estábamos nós no grupo de goberno, si utilizaron e lles resultou moi ben, que se lle facilite todo o posible para que a súa actuación se poda realizar en Muros e teñamos a gran sorte de poder velos aquí todos os veciños e veciñas, que non sería o mismo se o van facer noutro sitio, e, ademais, atraer ao pueblo unha gran cantidade de xente que sempre aproveitando que os grupos daqui que sempre están moi ben para Muros, que algo comprarán, de que sea, non sei, pero algo gastarán. Intervencións, Partido Popular. Bueno, parece que a Agrupación Folclórica Ximiela quere presentar un espectáculo que creo que se chama Raigame, entendo que non é unha gala anual, é un espectáculo que montan en torno a un tema que ademais penso que é do interés de todo o mundo, que é o tema da migración, similar á Ruta do Sal, que xa presentaron tamén aquí no Concello. Teñen intención, queren facelo aquí en Muros, queren presentar ese espectáculo en Muros, desde o Concello, polo que non sabemos, se lle dixo primeiro que sí e despois que non, e nós, pois, nos gustaría saber, pois, cal é a normativa ou ordenanza municipal que impide que o edificio de Sel, pois, se utilice para actividades culturales, sobre todo, pois, se teñen carácter esporádico, e tendo en conta, ademais, que o edificio pois, está pechado a maior parte do ano. Nós xa lle preguntamos nun pleno anterior se o edificio estaba cedido a algunha entidade ou conveniado, díxonos que non, que estaba a disposición do Concello, e aínda que sabemos que figura con Pozo do Cachón como espacio con contido museístico na rede de espazos museísticos atlánticos, pois non parece que eso sexa un problema para realizar ali actividades culturais, como de feito se fan no Cachón. Non nos parece de recibo que lle este poñendo problemas para usar esas instalacións as asociacións de Muros que o piden e que presentan propostas que ademais son perfectamente compatibles cos elementos que hai no edificio, cando ademais xa se ten feito, pois como foi o caso hai pouco tempo da obra de Eroski Paraíso. Xa lle dixemos, pois en moitas ocasións, que se hai algo que Muros funcione ben, pois son as asociacións, e parece pois que este goberno non está polo labor de poñer en valor o gran traballo que fan. Queríamos, pois, entonces, que nos diga por que non se pode facer ali eso, e a verdade é que nos parece mentira que non mostren ningunha empatía, nin coas asociacións, nin co tema de que se trata, porque ademais se dá a casualidade de que as asociacións de Muros que non teñen ánimo de lucro non poden organizar un espectáculo en un local público, pero a Manpower, que é unha empresa de traballo temporal, que si ten ánimo de lucro, se lle presta un local no edificio municipal. Non ten explicación isto. Remato? Sí, gracias. Moi ben. Unha primeira intervención? Non? Venega. Ben, máis alá dos méritos expostos de Ximiela, que son evidentes e son máis dos que se dixeron aínda, e dos que a título personal eu me declaro, e xa o saben as Ximielas e os ximielos, un fan acérrimo do seu traballo, e máis alá deso, a nos preocupanos moito, e queremos escoitar, se pode ser no primeiro turno de intervención xa,
as razóns de por que non se lle está a ceder este espazo á asociación, porque ademais considero que o espectáculo da ruta de Auga Sal que fixeran no Curro da Plaza tivera problemas de sonido, moitas zonas non se escoitaba, desluceu moito un traballo espectacular e consideramos que o sitio de Sel, o sea que a fábrica de Sel é o sitio idóneo para facer este tipo de eventos que funcionan, porque xa o Castelo Rock fixo ali eventos, hubo outras obras de teatro como se comentaron, cantaron as corais, é un sitio que se presta, e non sabemos por que neste caso non se pode utilizar, gustaríanos que se resolvese pronto. Ben, pois voulle contestar no primeiro turno de palabra. Como comentaba antes, o grupo de Ximela falou con Quintela, o concelleiro, Quintela me trasladou a min e eu lle expliquei que era o que pasaba con ese local de Sel. E o que pasa é o seguinte, efectivamente ese local foi cedido a varias asociacións para facer actividades diversas. Co anterior grupo de goberno, é certo, e con este grupo de goberno tamén. De feito, a Ruta do Sal de Ximiela fíxose no Curro da Praza, pero antes fíxose en Sel. Faltriqueira fixo eventos en Sel, concertos solidarios e encontros de corais e demais. A Cofradía de Pescadores fixo a homenaxe aos vellos mariñeros en Sel, co anterior goberno e con este goberno tamén o primeiro ano. Que pasa agora? Que no último ano non estamos autorizando facer eventos dese tipo en Sel a ninguén polo seguinte. De feito, lle denegamos anteriormente o Castelo Rock, por exemplo, que nos lo solicitaban para facer un monólogo, que logo fixeron na Casa da Cultura e explicamos o porqué, evidentemente. Yo denegamos a Cofradía de Pescadores nos últimos 2 anos, que logo fixeron en Sel tamén, pero arriba, e tamén lle explicamos porqué. E yo denegamos a Faltriqueira tamén, por exemplo, o último ano, para facer ese encontro de corais, e tamén lle explicamos porqué, evidentemente, o porqué o que vou a explicar agora mesmo. Ese museo de Sel estaba baleiro, pero na actualidade xa non está baleiro. Non está baleiro. Estaba pechado prácticamente todo o ano e abríase cando había algo así, algo excepcional así. Pero agora está aberto todo o verán, ou máis alá do verán, porque hoxe en día 27 de setembro e está aberto todos os días está aberto. Ata o 15 de outubro polo menos vai estar aberto todos os días e leva así dende primeiros de julio, creo, dende primeiros de xullo. Xa o inverno pasado foi visitado o Museo de Sel durante todo o inverno por grupos que foron levados ali coas guías turísticas e cos técnicos de turismo. E a idea é que este ano siga aberto todo o inverno, se non é todos os días, e compaxinando co horario do Cachón e co horario da Oficina de Turismo para que sexa visitable durante todo o inverno. Insisto, ainda que non sea todos os días, polo menos sí algún día a semana, pero durante todo o ano. Pero a cuestión non é só o que se poida ir, a cuestión é o que hai ali dentro. E creo que é unha boa ocasión para vos convidar a que visitedes o Museo de Sel, porque me está dando a impresión de que máis xente de fora sabe o que hai ali que xente do Concello de Muros. No Museo de Sel hai o resultado de varios anos de materiales que quedaron de Muros Mira ao Mar. Pero sobre todo dos 2 últimos anos, nos que como resultado deso, digo sobre todo non únicamente, porque os primeiros elementos expositivos que hai ali son de anteriores edicións de Muros Mira ao Mar e ese é o xerme do que hai, o sea, aí, co cual é importantísimo e fundamental. Dos 2 últimos anos quedaron aí 2 exposicións que a mí me parecen moi importantes e que vos convido a que vaiades a visitar. O problema é que agora hai un volumen de elementos ali que é máis complicado, que hai 2 anos, que hai 3, e xa non digamos que hai 4, 5 ou 6, mover, incluso apartar para os lados. Un evento como o que quere facer Ximiela require non só apartar para os lados, o cual podería chegar con algunha outra solicitude das que nos fixeron, senón que hai que sacalo todo, como se fixo no caso da Ruta do Sal, que se sacou todo, incluída a embarcación.
E sacalo todo agora non é o mesmo, insisto, que hai 2, 3, 4, 5 ou 6 anos. Non ten nada que ver. Este goberno pelea porque ese centro funcione como que é, como que queremos que sea un museo do mar, no que as actividades relacionadas co museo do mar e coa cultura mariñeira e que este vivo todo o ano e que siga contando coas aportacións da xente de Muros, que é o que ten en definitiva, porque todo o que hai ali son aportacións de xente de Muros, do noso concello, que me parece que é o principal valor que ten aí. Autorizar agora mesmo a Xeitura, a Ximiela, a facer este novo espectáculo aí, a min me parece un agravio comparativo importante con estas outras entidades e asociacións as que non se lle deixou, polo mesmo. É certo todos os méritos que apuntades de Ximiela, e máis dos que apuntades. Eu creo que todos estamos de acordo en que é unha asociación que ten moitísimo mérito. Igual que outras moitas, Igual que outras moitas. Eu non desmerecería a ningunha. Por sorte, estamos nun concello no que a cantidad de asociacións e entidades é tremendo e as actividades que organizan son cada vez máis, de aí o movimento que hai neste concello. E para quen apunta que non se apuntan as asociacións desde este goberno, indicar un dato. E é que, dende que chegamos, nos últimos 3 anos, se cederon prácticamente todos os locales municipais que ten o concello a algunha asociación de aquí. Algunhas para que utilicen como sede incluso. Algunha asociación que levaba anos pedindo que non se lle cedía, agora ten ali en Sel, por exemplo, un local a donde poden ir a ensaiar e a reunirse. E hai varias que están ali en Sel e as hai que están en outros locais tamén. O cal, a falta de apoio ás asociacións creo que non é tal. O motivo polo que non estou por a labor de autorizar son dous. Un, o agravio comparativo con aquelas outras entidades que solicitaron, que se lles dixo que non se lles explicou, e creo que o entenderon, polo menos así mo trasladaron, e porque en algún momento ese museo tiña que funcionar como tal. Creo que hai alternativas para que Ximiela poida estrenar ese novo espectáculo, que me parece unha sorte que o queiran estrenar en Muros. Creo que hai alternativas para que o poidan facer en Muros, mellores que a de Sel. Non sei se para o espectáculo, pero creo que sí para o funcionamento de Sel, de ese centro de aí. E nesas alternativas son as que estamos valorando, faleino con Quintela e coa xente de cultura, pasa que, isto todo foi moi reciente. Eu entereime esta semana e non tivemos tempo de máis aínda. E son as alternativas que lle queremos trasladar e estudiar con Ximiela, a ver que lles parecen, antes de volver a utilizar. Pois, por exemplo, montar unha carpa no Corro da Praza para Nadal, unha carpa que se pode utilizar para isto, e para a cabalgata, e para outras actividades, e, se hai sorte, para algunha outra asociación que queira aproveitar. Por exemplo, unha carpa grande que lle sirva, claro. Pero isto, eu, persoalmente, ainda non o falei con Ximiela porque non puiden reunirme con elas esta semana, que eu supen esta semana desto. Entón, eu persoalmente non me puden reunir con elas. Creo que Quintela lle trasladou o que eu lle comentei a Quintela. Cando lle falaron a él lle dixo que, claro, que tiña que falar comigo, que el que non sabía moi ben, pode comentar el que non sabía moi ben como estaba o Museo de Sel e que o falaría, vale? Logo eu lle comentei, mira, pasa isto. Hai outro dato importante. O Museo de Sel forma parte da rede de espacios museísticos do Atlántico. Unha rede na que están 8 centros de interpretación de Galicia e un de Portugal, concretamente o Museo de Íllabo. Hoxe mesmo houve unha reunión ali en Sel do Consello, da Asamblea, desta rede de museos do Atlántico. Un proxecto impulsado polos dous GALP, o de aquí e o de Costa da Morte. Hoxe houve ali máis entidades que as que xa forman parte del, que amosaron o interese por apuntarse a esta rede, a este proxecto, o cual o comento porque dá unha idea do importante que pode ser para Muros este museo, pero que funcione como tal. Entón, hai unha serie de cuestións en torno ao museo que fan que non sea para nada o que era hai 3, 4, 5, 6 anos. Non é para nada o que era ali.
E iso é un motivo de que eu lle dixera a Quintela que non podía ser, que insisto, eu con elas non falei aínda, de feito non teñen ningunha comunicación oficial de que sí, de que non, de que tal, porque estamos á espera de poder falar con elas e analizar outras posibles vías e solucións. Segundo turno. Por alusión, xa Sí. que anteriormente manifestaron que se dixera que sí e agora se dixo que non. Cando falaron comigo e se reuniron comigo, me plantearon esta posibilidade. Eu lles manifestei, supoño que sí, pero non estou seguro porque non sei o contido que hai ahora mismo ali, e se todo eso se pode mover ou non. E lle insistín, supoño que sí, pero non estou seguro dos contidos que hai ahora mismo ali. Lles manifestei tamén que polo menos hasta meados de outubro non sabía exactamente se hasta finais estaba aberto todos os días, co cal, hasta que o persoal que hai contratado no período de verán non rematar o seu contrato, non podería facerse uso dese local. Segundo turno, Partido Popular. Pois eu sí que fun a SEL e ven o que hai ali. Penso que o que hai é perfectamente compatible coa actividade. Polo que eu sei, as membros de Ximiela, xa as outras veces que fixeron ali actuacións, se encargaron eles de sacar, de volver a colocar as cousas. Eles foron os que fixeron todo o traballo. Os elementos de Muros Miramar pois están colgados por todo o pueblo, aínda de momento. Vaya por Dios, desde o mes de xullo. Non é un museo, é un espacio museístico. E a mí me parece un luxo e un desperdicio que un local desas características este pechado todo o inverno. Ali trouxose a Rede de Espacios Museísticos Atlánticos, unha exposición sobre o bacallao de Portugal e nada máis. E nada máis. Eu tuve ocasión de ir por ali e lle recomendaría ao equipo de goberno que tamén pasara por ali de vez en cando, para que vexa como está aquelo. E o que se fai ali e a xente que vai. Non teño máis que comentar. Gracias. Non, despois. Dejar da resposta. Podo intervir eu? Partido Socialista. Podo intervir eu? Vamos a ver, Ximiela só necesita unha semana antes da gala, non necesita sel desde hoxe nin desde mañán, necesita só unha semana antes. Penso que non habería problema en retirar as cousas. Miraron outros sitios onde facelo aquí en Muros, pero a Casa da Cultura, por exemplo, o palco quedaríaselle pequeno para o que queren representar. As cousas que hai en Sel, penso que, a ver, ahora mismo, elas miraron un montón de sitios, o único que lle valería sería Sel. O que si, as cousas que hai en Sel, penso que si se poden ahora mismo meter en outra sala. Ximiela non cabería en ninguna outra sala. E penso que calquera museo do mundo, por facer unha actividade de unhas características que lle poda beneficiar, movería 4 cousas, penso eu. Nada máis, a carpa tería que falar con eles en caso de que... Vale. Pero penso que non sería viable. Los ruidos exteriores. Podendo ser Sel, Ximiela non é que non entendera que o que non quixeran ou que sea. Ximiela ten un problema de espacio. Son moitísimos componentes no grupo e non caben en outro sitio que non sea Sel. Simplemente eso, non é un monólogo, nin son 3 personas. Son casi 100 personas que teñen que bailar e tocar, non caben en outro sitio. Nada máis. Venega. Ben, a ver, nos polo que se comentou aquí, o tema do agravio comparativos, considero que a ningunha asociación deste pobo lle parecería mal que para un evento desta magnitude, non porque sexa máis importante que os outros, senón polo seu tamaño en sí, necesita un espacio adecuado para ese evento. Eu, se sodes capaces de darlle alguna solución, pois eles a aceptan, pareceme ben, pero considero que se debería facer un esforzo por poñer a disposición das asociacións culturais os espacios culturais que haxa, como este en concreto, que debe de primar o seu espectáculo antes de que sexa unha molestia, porque considero que o museo en sí, as cousas que están ali non son de obra, podense mover.
Penso que a brigada de obras e demais, sin que non teñen que facelo elas, que se pode reubicar as cousas e se pode ceder o espazo para que utilicen a asociación, sexa Ximiela ou sexa quen sexa. Eu considero que deberíades de facer o esforzo de poñer a disposición dos veciños os espacios dos veciños. Bueno, insisto en que o esforzo que se fai por facilitarlle as asociacións os espacios está aí para ver, é evidente, así están utilizando os espacios varias asociacións, non unha, nin dúas, nin tres, bastantes máis de unha, dúas ou tres, están utilizando os espacios municipais para reunións, para actividades, para todo o que queren e necesitan. O único requisito é que este libre a sala. O problema en este caso é que non está libre a sala. Eu, dende logo, sin falar, como mínimo, sin falar antes con Ximiela e co resto de colectivos que eu entendo que se poden sentir agraviados, e eu entendería, non vou a tomar esa decisión. Será aí se non queda máis remedio, se non hai outra alternativa, se non queda máis remedio, porque me parece moi importante ese proxecto para Muros. Así se vendeu en moitísimas ocasións, non só desde este grupo de goberno, senón desde máis grupos que forman parte da corporación, e creo que é necesario realmente apostar por eso. Pode ser un punto importante de movimento en Muros, e eu creo que realmente vale a pena apostar por eso. Así que, por suposto, falaremos con Ximiela e explicaremos o que hai e intentaremos buscar algunha solución. E eu, antes de tomar ninguna decisión, dende logo falarei polo menos con esos grupos que solicitaron o seu día e que creo que non teñen por que ser menos que ningún outro, porque, inda que non sean 100 persoas bailando en un local, si querían e necesitaban aforo suficiente para conseguir o obxectivo que pretendían, que era recaudar uns para un fin e outros para outro, algún con fin benéfico incluso. O sea que eu creo que antes de nada debo de escoitar a todos eles, por suposto primeiro a Ximiela, insisto que eu ainda non puiden falar con Ximiela, e logo os outros grupos. E en función do que sala de aí, entón decidirei. Como ven, como decía o secretario, é competencia de alcaldía autorizar ou non ese espacio igual que os outros. Por lo tanto, logo decidirei, pero unha vez que o valore e que o estude. Quintela, queres... Que presentaba a moción, señora alcaldesa. Xa tivo. A última. Xa tivo as dúas. Tiñas algo que decir, Quintela? Sí, por alusións á recomendación da portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular de que visitemos o museo para ver o que hai. Eu o museo visiteino, e o que descoñecía era exactamente o contido actual do museo, non o de hai un mes. E así o deixo caer. De feito, hoxe volveu a estar ali comigo. Eu estuve media mañán ali. Pasamos a votar. Votos a favor da moción? Abstencións? Aprobase. Sí. Estamos instados. Nos valoraremos. Bueno, o seguinte punto da orden do día é o número 7, son dacións de conta. O número 7 é dación de conta da aprobación da liquidación dos orzamentos xerais do exercicio 2017. O punto número 8, octavo, é dar conta para coñecemento das resolucións da alcaldía da número 651 do 2018 a 823 de 2018. E das xuntas de goberno local número 15 e número 16. E o punto noveno é dar conta das resolucións de alcaldía discrepando das notas de reparo formuladas pola intervención dende o 1 de xaneiro ata o 29 de setembro de 2018. Que? No, 21 de setembro de 2018. E o punto número 10 son rogos e preguntas. Eu que non puiden estar no último pleno, vin que me comunicaron que quedaran sin responder as preguntas do último pleno e antes de nada vou responder as preguntas do pleno de xullo.
lle volvo a repetir que o pleno o regulo e o dirixo eu e a alcaldesa hoxe son eu. El estaba en aquel momento e decidiu, como lle permite o ROF, deixalas para a seguinte sesión plenaria. Hoxe estou eu e a respondo eu porque podo e ademais quero. Preguntas do Partido Popular. Marisirela que ten que responder. Preguntas do Partido Popular. Preguntaba o Partido Popular en suyo si penso ou si pensamos seguir convocando plenos en contido algún máis que o de dar conta. Convocaremos os plenos con todos os asuntos que sexan competencia de pleno e os recursos do Concello nos permitan ter preparados, como fixemos ata agora. Preguntaba tamén si pensamos seguir gobernando de costas os membros da corporación os veciños, pasando dos acordos plenarios, aprobando todo por decreto de xeito totalmente opaco e antidemocrático. Como vostede sabe ou debería saber a estas alturas, hai asuntos que son competencia do Pleno, outros que son competencia da Xunta de Goberno Local e outros que son competencia de Alcaldía. E cada un deles se aproba como corresponde. Os de Alcaldía, por decreto, que é o que corresponde. O de gobernar de costas a corporación os veciños e de xeito opaco e antidemocrático é opinión súa, que evidentemente é interesada como membro da oposición. Con respecto á opacidade, este pleno, por exemplo, igual que todos, está sendo retransmitido en directo. Preguntaba cal era a causa solidaria que se beneficia do mercado das casetas, das famosas casetas. Pois a causa solidaria son 47 familias da tribu Guayú, unha comunidade entre Colombia e Venezuela, e, por certo, este mesmo fin solidario tivo o mercadiño que montou a mesma asociación en Ribeira, é o mesmo. Xusto despois do de Muros, foron de Muros para Ribeira, é o mesmo. É o mesmo fin solidario. Preguntaban se é certo que lles ampliamos a autorización ao mes de agosto. Non, non se ampliou a autorización. Preguntaban se hai autorización especial para o horario de apertura. Sí, evidentemente, posto que na solicitude especificaban o horario no que abrirían e se autorizou. Se contei cos establecementos locais e cos veciños. Hai que facer un referéndum para este tipo de actividades no pueblo? Terei que facelo entón para ver se autorizamos o Castelo Roco ou as Carrilanas, por exemplo? Claro, eso sempre que o referéndum sea legal. E sen referéndum, a quen lle temos que facer caso? A quen lle parece ben ou a quen lle parece mal? Porque evidentemente hai de todo. Como o goberno local temos que tomar decisións e é o que facemos. Pensa de verdade que está sendo transparente e participativa a política que está facendo? Preguntaba vostede. Nunca foi tanto. E a pesar dos atrancos, seguiremos traballando na transparencia e na participación. Pregunta por que ocultei información sobre este asunto. Non ocultei nada. Respondinlle o que me preguntou pola mesma canle pola que me preguntou en todas as ocasións. Primeiro Facebook e logo escrito con saída do Concello. Preguntaba por que me parece que quero que lle pidamos permiso para todo. Porque se queixa cando non lle comentamos cada decisión que tomamos por pequena que sexa, e aínda que non sexa competencia de pleno. Se queres saber algo non temes que preguntar, como neste caso. Preguntou e contesteille. Volveu a preguntar e volvo a contestarche. Por que non dou cumprimento ao acordo de xuño de 2016 sobre o plan de dinamización da zona histórica? Me preguntaba. Creo que está contestado coa exposición e debate da moción que vostede presentou. En calquera caso, insisto e repito que se fixeron cousas nestes 3 anos coa finalidade de dinamizar. Facemos o que podemos cos medios que temos. Preguntaba si apoio as intervencións nas redes sociais nas que se mofan dos avisos por incidencias. Cada quen responde polas súas intervencións. Eu nin apoio mofas, nin burlas, nin insultos de ninguén, veñan de quen veñan. En calquera caso, falando de política participativa e transparente, neste mandato aumentaron as canles de comunicación co equipo de goberno, e sí, atendemos solicitudes e preguntas que nos chegan vía Facebook, ademais das que nos chegan vía rexistro de entrada, aínda que non sexa un medio oficial, pero se temos coñecemento delas intentamos resolvelas, se temos coñecemento, porque algunhas saen
en muros particulares, os que nós non temos por que ver. En calquera caso, efectivamente, é un medio máis de comunicación con este novo grupo de goberno. Nos mandan moitas preguntas, dúbidas e cuestións vía Facebook e, sobre todo, vía mensaxe privada de Facebook, que aproveitamos a responder, o cual nos permite facelo, ademais, en calquera momento do día e da hora. Queda advertida por terceira vez. Abandono pleno. Quere marchar? Pois marchese. Non sabe estar en un sitio sin dar a nota e facer teatro. Gracias, señora alcaldesa. ¿Quién escribió eso? Non ten máis que levantarse e marchar cando queira. ¿Puede decir quién escribió eso? Vamos. Algúnas sabemos escribir. Abandono pleno. Pero eso non nos queremos que non saben ler. Vamos, non se acuerdan. A ver, Che. Que ainda lle queda un anaco de teatro. Chao. Comentaban que avisanos a varias veces dos problemas coas farolas na Baixa do Pescadoiro e na Rambla en Esteiro, e preguntaba se non podemos facer nada para mañalas. Está avisada a brigada e os electricistas, e a verdade é que non sei que pasa con eles. Preguntaba cando temos pensado iniciar a obra de eficiencia enerxética na avenida Castelao, pois tan pronto este adxudicada, o antes posible. Preguntaba cando vou convocar un asento de portavoces para analizar a situación das obras, pois cando poida. Cando van presentar a conta xeral, según me informan en intervención, co traballo que están facendo, a previsión é convocar a Comisión Especial de Contas antes de que remate outubro. Que pasou coa contratación dos socorristas? Pois que, a pesar de reiterados intentos, foi imposible conseguir máis de 2 socorristas que traballaran en San Francisco. Non houbo máis. Cando imos recoller os materiais de Muros Miromar? Xa se recolleron bastantes, aínda quedan, e iránse recollendo pouco a pouco, sobre todo aqueles que vayan molestando. Relación de facturas que solicitaron cando llas imos enviar. Bueno, se non están enviadas en cando se puedan. En calquera caso, toda a documentación está a disposición da corporación nas dependencias municipais. Se veñen aquí, as poden ver porque os funcionarios teñen a orde o recado de enseñarlles o que queiran e necesiten. Preguntaba ao SOI, que aínda que non están, vou responder igual as súas preguntas, en base a que normativa se colocaron as casetas? Pois en base á normativa existente. Preguntaba se foi mirar a accesibilidade das aceras de baño. Esta pregunta supoño que sería dirixida a ti ou era a min tamén? Esa era a nosa. Era o PP? Non sei É exactamente. que me espero calquera cousa. Non sei exactamente, pero eu entendí No, a porque nosa fixo pregunta un inciso polas da Rocha. que a dirixía a min persoalmente. Vale. Eu creo que confunde e mezcla as obras, porque o Partido Popular falaba da obra da Rocha e o PSOE da acera de baño. Creo que confundía os términos, pero bueno, de todas maneiras, eu pasei en máis de unha ocasión pola acera de baño. É salvo que ela veña aquí e me diga en este punto concreto non se cumple a accesibilidade, eu non topo ese punto concreto no que ela di que non se cumple a accesibilidade na acera de baño. Preguntaba ao Partido Socialista por Espina e Delfín. A presidencia está en Carnota e siguen traballando no tema, siguen co traballo que se estaba facendo en Muros e siguen agora traballando no tema. Preguntaba ao SOE polas copias dos reparos, xa as tendes. Que pasou coa bandeira azul? Pois que por non poder contratar máis de 2 socorristas, non puidemos izar a bandeira azul porque un dos requisitos que exixen é que haxa como mínimo 3 socorristas e non houbo 3 persoas que traballaran como socorristas en San Francisco, que quixeran traballar como socorristas en San Francisco.
Preguntaba tamén o SOE por que o retraso na contratación da cuadrilla de limpeza de praias. Bueno, pois contratáronse tan pronto tivemos os informes necesarios de Secretaría de Intervención. É dicir, unha vez que chegou a resolución e os informes de Secretaría de Intervención nos deron luz verde para iniciar a contratación. Preguntas do BNG. Si preguntamos a R polo da fibra no noso concello. Bueno, si volvemos a preguntar a R polo da fibra, preguntamos vía correo electrónico, porque así nos queda constancia de que preguntamos, e non nos contestaron máis. En calquera caso, creo que esta comentara que tiñamos solicitada unha reunión en Antega, tivemos esa reunión en Antega, e nos deron información e un informe que, se queredes, vos paso copia do mesmo. Vale. Este informe, con respecto ás parroquias da Villeira e Torea, que era polo que nos preguntaba, con respecto a esas parroquias, leo textualmente. É un informe, insisto, que nos deron de Antega, vale? Leo textualmente. Cobertura parroquias da Villeira e Torea. Está en castelán, vou non ler en galego, porque o castelán non me sale moi ben. Cobertura parroquias de Villeira e Torea. Desplegouse a rede 3G de Telefónica que permitiría velocidades de ata 20 megabytes por segundo en todos os núcleos destas dúas parroquias, salvo no núcleo de San Xián. Sí, repito. Desplegouse rede 3G de Telefónica que permitiría velocidades de ata 20 megabytes por segundo en todos os núcleos de estas dúas parroquias, de Abelleira e Torea, salvo no núcleo de San Xián, parroquia de Torea. Aí non, din que hai unha zona oscura. Este despliegue foi subvencionado co Plan de Desenvolvemento de Banda Larga 2010-2013 e estes núcleos tamén dispoñen en 2018 de cobertura 4G, é o que nos din no informe de Antega. Vale. Engade un pouco máis abaixo que, non obstante, aínda está pendente de resolución a convocatoria de subvención de 2018 do Estado coa que se poderían cubrir novos núcleos. Con isto, señalar que nos comentaba, que me comentaban en Antega, directora xeral, que a pesar de subvencionar un 90% a instalación de fibra e de rede, a pesar de financiarlo con un 90%, as empresas teñen a liberdade de escoller en que núcleos, en que zonas o fan, se presentan. Vale. Non poden obligalos a facelo en un determinado núcleo. Me comentaba que cunha normativa anterior sí que podían facer certa presión, pero que agora que non poden obligarlle a poñelo en un determinado núcleo e que a pesar de subvencionar o 90%, as empresas hai determinados núcleos que non se queren poñer a eles porque as consideran non rentables, tal cual así o dixo as empresas. O problema, polo que me dixo, é que son as empresas as que deciden en que núcleos facer o traballo ou non e claro, escollen núcleos onde prevén que van a ter moitas altas e que, polo tanto, lle é máis rentable. Esta é a problemática que me traslada dende Antega. Vale. Co cal, se a Xunta non é capaz de forzar e presionar as empresas para que doten de señal de internet como é debido a estes núcleos, levámoslo intentando dentro do Concello, pero menos forza temos. Eu traslado vos copia do informe. Isto deron a min en man alí, pero logo remitiron vía oficial e hai un con entrada oficial no Concello porque eu lle pedín que mo deran por escrito porque quería ter constancia, porque sempre peco de facelo por teléfono e logo non queda constancia de nada. Entón, lle pedín por favor que mo pasaran. Entón, bueno, vos paso copia sin problema para que teñades a información que a min me deron directamente en Antega. Vale. Eu, así intento, unha cuestión. Falas de forzar a Xunta... Podese debatir? Si se pode. Para a Xunta para que presione. Pregunto, desde o absoluto do financiamento, non temos que... Desde o Concello da licencia para que se fagan estas obras, non se pode condicionar esas licencias a que se cubran eses espazos? Vamos a ver, eu non falei de forzar a Xunta para que tal, digo que a Xunta non é capaz de forzar as empresas a que fagan en un determinado núcleo. Vale. Que non é capaz, a pesar de subvencionar. Me comentaban que non é un problema económico, de feito subvencionan con 90%, que me parece unha porcentaxe
importante. Sí, o Concello ten que dar licencia para esta solicitude. O que me parece, e que me corrixo o secretario que está aquí, si estou equivocada, é que se a solicitude de licencia cumple con todos os requisitos legais, non se lle pode denegar, porque nos parece máis importante outra zona que esa. E se non é así, entón, sabes, se aquí, de feito, houve unha solicitude para a dotación de fibra óptica no parque empresarial e outra para a dotación de fibra óptica nunha zona do casco de Murro, el Vese do Camiño e demais. Cumple cos requisitos legales e autorizamos, evidentemente, e benvidas esa, e o galla viñeran para todos os núcleos do Concello. Como forzar a Xunta? Pois eu non o sei, se vos ocurre algo. A min me trasladaron que facían todo o que podían e eu non me queda outra que creerlle. Pedín a reunión, teño que decir que me concederon, que é máis do que pasou noutros departamentos, consellerías e demais, que me atenderon moi ben, moi amablemente, me aportaron a información e a verdade é que o tempo que fixo falta, é dicir, non teño ningunha queixa con respecto a isto, lle pedín que me trasladaran por escrito o informe, ningún problema, de feito xa me deron ali no momento, aínda que logo enviaron vía oficial e me din e me aseguran que fan todo o que poden, pero que non teñen ferramenta para forzar as empresas a que o fagan en un determinado punto. Vos traslado que me comentaron ali, elas. Ali, di, que foi? Un chiste. Pensei que era con eso, vale, que xa que lle permiten a él, pois... Bueno, con respecto a internet, vale. Preguntabades daquela se hai avances na instalación do repetidor de ETV en Abelleira, non hai avances, estamos igual. Si denunciou o Concello as obras da Illa de Creba, preguntamos en Costas por elas, lo temos comentado. Por que non se designaran aínda as praias aptas para mascotas? Preguntábades. Bueno, pois designáronse as praias para mascotas, que foi a de Bornalle, porque a praia si designouse unha, e a que se designou foi por resolución da alcaldía do 28 de xuño, é dicir, que no pleno de xullo estaba designada xa a través dunha resolución da alcaldía, vale? O 28 de xuño, a través de un decreto que además xa debedes de ter, vos copia deles, debe estar nos que tendes para este. Preguntades polos pregos da concesión de Val San Francisco, pois están pendentes de Secretaría de que se poidan sacar a licitación. Preguntaba de se presentou a empresa redactora o borrador de RPT, estáse traballando na elaboración de RPT, presentaron xa algunha documentación que lle trasladamos ao persoal que traballa no Concello, que están facendo as aportacións, este persoal, as aportacións que consideran oportunas para incorporar RPT. Houve xa unha reunión da mesa de negociación o luns desta semana e o luns da semana que ven hai a seguinte xa. O sea, que están agora mesmo os traballadores facendo as súas aportacións. Unha vez que teñamos o consenso co persoal do Concello, os trasladaremos aos grupos da oposición para o seguinte paso, pero creo, a mí me parece importante primeiro ter a opinión e o consenso co persoal do Concello. E neso se está traballando. Preguntaba despois a empresa Manpower, da que fixo referencia tamén a portavoz do Partido Popular, comunicóuselle que non pode volver a utilizar as dependencias municipais. Vin o que aconteceu, volvín a falar co persoal do Concello e non volve a utilizar instalacións municipais. Co cal, quen teña que entregar un currículum a esa empresa, pois terá que facelo noutro sitio. Preguntaba de se puso o Concello en contacto con Estradas para solucionar os problemas de visibilidade en Bornalle. Sí que se puso, non, Quintela? Sí que está en contacto. Sí. Bueno, a ver, o que facemos é comunicarlle que esa problemática, entón logo eles nos responden. Normalmente, o que pasa ás veces é no caso de pintado que pintemos nós, é dicir, non o fan eles que o pintemos nós, como se fixeron en outro lugar. Non se sabe que hai, aparece un día para outro, que os contenedores se mueven un pouco máis cara ao Bornalle, e se puxo un cono, que non se mueve, mas un bloque. Entón, que era un día que va a desde aquela que tamén... Xovin. Pero quedou bonito. Non para non ver, non. Bueno.
Bueno, pasamos entón aos rogos e preguntas de hoxe. Vale. Moi ben, Partido pois Popular. pedimoslle que nos enterros que se celebran no cemiterio municipal, pois a ser posible se prendan as luces, porque algúns dos que houbo, dos varios que houbo nestes últimos días, pois non había luz. E aproveitando que falamos do cemiterio, pois lle pedimos tamén que cumpla o acordo plenario e lle dé a curso ao que aprobou a moción deste Grupo Popular para proceder ao amaño do mesmo. A obra aprobouse no POS 2017, investimentos, o anuncio de licitación é do 17 de agosto do 2017, pasou un ano desde a súa publicación, casi 3 desde a data do acordo plenario e nada máis se soubo deste tema. Pedímoslle tamén que revisen o alumeado na parte final do paseo marítimo de Esteiro contra o pabillón Escudos do Lago, que queda bastante escuro, a ver se se pode de alguma maneira iluminar o lateral do pabillón que dá contra o río. Este sí que é un tema, o que llegou a comentar agora, que merece a súa atención e desde logo o seu tempo. Recentemente, a Consellería de Política Social puxo en marcha no Plan de Apoio de Dependencia o reforzo do servicio de axuda no fogar, que no caso de Muros se concreta cun aumento de 7.452 horas, acadando un total de 31.740 horas disponibles. Queremos saber se xa fixeron os trámites necesarios para poder utilizar esas horas e lle pedimos a máxima axilidade e dilixencia neste tema, un área que depende directamente de vostede e na que hai demanda suficiente de sobra para cubrir esas horas e seguramente máis e situacións que demandan unha atención urxente pola súa parte, por favor, señor Alfonso. Gustaríanos saber tamén cando teñen pensado iniciar as clases nos obradoiros culturais, nas escolas deportivas e na escola de música. O curso pasado, unha destas actividades iniciouse en xaneiro deste ano, con máis de 3 meses de retraso. Queremos saber se vamos a estar igual este ano. Hoxe vimos que publicaron as bases da contratación do personal da Escola de Música e non temos moi claro que eso se faga tendo en conta que hai un montón de reclamacións laborais contra o Concello pedindo estabilidade laboral e os problemas que eso pode orixinar á hora de realizar os procesos de selección. Tamén nos gustaría saber que foi daquela pista polideportiva que se iba a facer en Esteiro e que nunca máis se soupo, e isto un pouco pois o chamamos, o traemos a colación pola demanda que se hai por aí pois de pedir unha pista de atletismo. Xa íbamos a preguntar pola piscina, pero xa nos contestou que se retrasa porque non están cas reparacións. Se nos gustaría tamén se nos pode decir cal é a orixe do cheiro que este martes pois inundou todo o Concello, desde a Tremenda hasta Muros, hasta o Muelle, que non se podía andar pola calle. Esas casetas de Activa e esa asociación que vostede mencionou antes ten unha liquidación de unha tasa por ocupación de vías públicas, queremos tamén saber se a pagaron. Decirlle que o que nos enviaron non foi copia dos reparos, sino dos decretos que levantaban os reparos, pero non dos reparos en sí, que foi o que se lle pediu en varias ocasións. E volver a insistir na accesibilidade nas obras na Rocha, porque antes se podía, bueno, non hai unha entrada nin para discapacitados, nin para cochitos de bebés, antes había unha rapiña, pero agora non hai. E máis nada, moitas gracias e boas noites. Bueno, non apuntei cales eran rogos e cales preguntas, entón, é igual, te contesto rapidamente. Sí, porque senón non nos dá tempo. Por que? Xa é hora? Son as 11:30. Bueno, pois deixámonos para o próximo pleno, se queredes, a min é máis cómodo. Vamos a ver, luces no cemiterio municipal estiveron averiadas, a verdade que viñeron por aquí veciños que levaban varios días averiadas e non tiñamos coñecemento, entón creo que agora están reparadas, dende logo o aviso se deu e creo que están reparadas. É importante que cando se detecta a avería que alguén chame ao Concello e avise, porque os membros do grupo de goberno non imos ao cemiterio todos os días e os electricistas do Concello pois tampouco van todos os días, entón se nos avisan pois xa está. Era ali personal de mantemento. O amaño do cemiterio está pendente da dirección de obra e en breve estará, espero. O alumeado xunto ao pabillón, o alumeado que se puso agora ao facer a obra do paseo, o alumeado puso o Concello. E hai unha parte importante que a puxo, ademais, novo. Bueno, revisaremos ao lado do pabillón, pero aí é novo,
falta por colocar os proxectores no lateral. É que o lateral está moi Vale, oscuro. vale, vale. Vais cubrir con iluminación hasta a esquina onde está o campo de fútbol. Sí, O resto vale. podemos así porque xa non tiño tampouco. Non hai tanto tránsito, pero na parte do pabellón... Está pendente de colocar, creo que son 4 focos LED na fachada. Vale. Fachada non pinche. Fachada, son 4 fachadas, chaman moi xes. Non ten pinche que non. Nun lado do pabellón. Non ten. Con respecto de axuda no fogar, estamos pendentes de ver como afrontar económicamente o gasto desas horas. Están en intervención estudiando como facer frente ao pago desas horas, o cual é un problema que nos preocupa moito, por certo. As clases de obradoiros culturais deportivas da Escola de Música están en marcha a preinscripción do alumnado e a selección dos profes da Escola de Música e tamén a preinscripción do alumnado. No caso da Escola de Música, a previsión é que empece o 15 de outubro e o día concreto de obradoiros culturais e deportivos non o sei, pero está xa marcado. O 4 de outubro presentanse o que son os horarios das actividades deportivas. A pista do Cole de Esteiro, por desgracia, non atopamos partida en obras para poder facela, co cal, visto lo visto, e visto que cada ano nos aparecen obras que nos impiden facer frente a esta para poder ter a partida, eu estou valorando incluso metela no post para garantizar. Ten un problema que eso retrasaría a construción, os trámites necesarios para o post, pero polo menos estaría garantizada unha partida para esta pista no Cole de Esteiro. Ou eso, ou que aparece especificamente a partida nos novos orzamentos, se somos capaces de aprobalos. Suxerencias para os orzamentos. O cheiro do martes, pois non sei, si sabes, Quintela. Espectacular, Pois a verdade é que o día seguinte pola mañá foi o persoal da brigada e do GES revisar a rede e non toparon ningún atrán. Comunicaron despois que, Pois desde a tremenda hasta aquí é que era insoportable. non podo dicir a que se debe porque, eu si lles chamei o martes para que pasaran o mércores a primeira hora por temas de tráfico e demais a revisar a rede e me chamaron que estuveron levantando tapas e que a auga se vía correr abaixo sin ningún problema. Entón, a verdade é que non o sei, o descoñezo. Forte. Con respecto a si pagaron o que lle tocaba das casetas, pois miraremos se o pago está realizado, pero creo que sí. E con respecto á accesibilidade da rocha, foste mirar, Quintela? Xa está mirado, foi unha decisión que tomaron cando executaron a obra que a verdade é que deixaron o bordillo alto. Cando se poda se rebaixará. Venega. Perdón. Quedaba unha sobre unha pista de atletismo, non? Un comentario que se fixo. Sacamos o tema da pista polideportiva a raíz deso, pero non preguntamos. Venega. Ben, vou intentar non repetir nada, porque xa estuve entachando ahora así un poquinho as cousas que xa máis ou menos se comentaron, para ver se acabamos antes das 12. Non temos que volver a outro día. Unha cousa así quero saber, queremos preguntar, que para nós ten unha importancia vital, que é o tema da velleira torea. Vale, nós, por descontado, non queremos que cometades ninguna ilegalidade a hora de dar as concesións para a instalación de banda ancha e demais. O que si vos pedimos é proactividade. Quero saber si igual que hai esas subvencións para empresas, si se poden pedir as subvencións desde estamentos públicos, se nós como Concello poderíamos facer esa instalación acolléndonos a esa subvención. Quero saber se o mirastes ou si non pode ser. Quero si incluso podemos subcontratar de forma legal a unha empresa que se acolla, pero que lle dé solución aos vecinos. Non pode ser que levemos reivindicando 4 anos unha conexión de ADSL normal, non pedimos nada do outro mundo, digna, para 2 núcleos do noso Concello, e que agora que ven o paso seguinte, que ven o futuro, que ven o que tiña que estarse aquí, cando se lle concedeu a concesión AR no 2015, que ainda non chegou, que vai chegar xa que a banda ancha, que justamente sexan estes 2 núcleos que se levan perxudicados de sempre, que sigan sendo eles os perxudicados, que temos que buscar algunha forma de que eso non pase. Temos que ser
como xa digo, o máis proactivos que podamos e buscar unha solución sí ou sí para eso. Se non, faremos unha campaña para que nadie se conecte a banda ancha en todo o Concello. Ainda que teñamos que subvencionar o ADSL. Non sei, tenemos que buscar algunha maneira de conseguir que todos os veciños do Concello teñen en igualdade de condicións. Ben, nós xa que o PP non preguntou, xa preguntamos nós. Queremos saber se van a recoller a petición de Manu Dosil de facer unha pista de atletismo. Pasou o verán, un verán con moitos días de sol e praia, que trouxe moitos visitantes ás nosas praias. E pasar por diante do Bar San Francisco daba unha imaxe bastante axitada do que nós, desde o Benegás, supostos colegas do equipo de goberno, entendemos que está a ser esta legislatura. A imaxe de abandono máis absoluto de todo o que non é manifestamente urxente. Estamos de volta a setembro, e ao igual que o ano pasado nesta data, preguntamos: van preparar en tempo o concurso da concesión do Bar de San Francisco? Estamos en setembro. A Deputación da Coruña, sáltome as que teña que ver co casco histórico. A Deputación da Coruña concedeu este ano ao Concello de Muros máis de €500.000 a través do POS Plus. Queremos saber se están listos os distintos procedementos para executar canto antes todas e cada unha das obras. Mais, sobre todo, queremos saber canto tempo máis temos que esperar para que se retiren as andameses do Cine París e se amañen os sumidoiros do Chalón. Winter is coming, señora alcaldesa, e xa sabemos que pasa no curro da praza cando chove un pouco de máis. E a respecto do Cine París... Espera, que dixestes? Que winter is coming. É unha frase dunha serie que significa que... Eso que significa? Para os que non falamos inglés? O inverno xa ven. Ah, vale. Pois xa chega o inverno. En inglés? Pois un pouco complicado. A respecto das obras do POS, en concreto do Cine París, apostillar... xa, despois contestará. Apostillar que se o Cine París estuvera resolto o proxecto que temos aquí presentado, sería o espacio idóneo para celebrar o acto de Ximier. Así que, canto antes. Vai ser que non. Pero, outra das obras aprobadas non será polo que levamos existindo desde o 2009. Outra das obras aprobadas no plan de Diputación que tamén nos preocupan os tempos é a obra do campo de fútbol Eleuterio Barallo de Miraflores. Pedimos, cando establezades os pregos, que teñades en conta que ali compiten 3 clubs que teñen entre todos 15 equipos federados e que precisan dun terreo de xogo todas as fins de semana. Ten o goberno pensado que facer para asegurar que os equipos dispoñan do campo de fútbol de Miraflores apto para xogar cada fin de semana, ou ben de cadrar os horarios dos clubs para poder ubicalos noutros campos municipais mentre duren as obras. Seguindo co campo de Miraflores, fai 15 días o BNG reunímonos co Club Deportivo Muros, a petición do propio club, para valorar o estado das instalacións. Após a reunión, decidimos presentar vía correo electrónico unha solicitud urxente para que se amañaran algúns elementos danados e se puxeran en orden os espazos comuns para poder desenvolver as actividades e impedimentos en riscos para os usuarios do campo, que xa empezaba a liga ese fin de semana. Queremos agradecer a rápida intervención da Brigada de Obras que atendeu todas as nosas peticións, mas queremos neste pleno trasladar algunhas outras peticións tanto do Club Deportivo Muros como dos Volantes e da Escola Deportiva Os Miúdos que non aparecen na memoria da obra no POS Plus e que nos parecen que tamén se teñen que cometer, como son a sustitución da rede exterior do campo de fútbol, a cal se atopa nun estado pésimo, a colocación dunha porta entre os dous banquillos que dé acceso á parte lateral do campo que dá ao mar, para poder acceder a recoller os balóns que escapen pola malograda rede, colocación dun desfibrilador e cursos de formación para que os directivos, adestradores e aquelas persoas interesadas aprendan a utilizalo. Amaño dos aspersores automáticos é fundamental para evitar danos aos usuarios do terreo de xogo que se atopen nas mellores condicións posibles e para iso é necesario regalo antes de cada partido nos días que non chove, claro. Ampliación do teito metálico que cubre a entrada da cantina ao longo da parede do pabillón ata a porta de entrada auxiliar do campo para mellorar a accesibilidade daquelas persoas que polas súas condicións físicas non poden baixar as escaleiras de acceso ás gradas e podan ver o fútbol sen mollarse os días de choiva. Substitución dos altofalantes, polo que os encargados do campo se comunican cos asistentes aos eventos deportivos. Isto é a megafonía, funciona bastante mal.
A min ocorreuseme así un poquinho que non sei se sería posible o mellor reutilizar os altavoces que se usaban antes na cabalgata, que agora están os altavoces novos e se supoña que esos altavoces vellos están en algún lado, non sei. Si se podrían usar, o mellor funciona mellor que os que hai, porque os que hai non falan nada. E por último, aínda que posiblemente sexa de todas as peticións a única que non teñades capacidade por vos mesmos para levar a cabo, solicitamos a sustitución da herba artificial do campo de xogo por unha nova. Comprométese o Goberno a atender estas peticións dos tres clubs, case todas de pouco calado e que mellorarían moito o confort tanto dos deportistas como dos asistentes aos eventos deportivos. Cando se van colocar as luces LED no Xosé Luís Vara, pendentes de colocar desde febreiro? Seguen chegando ao meu móvil hasta fai pouco tempo mensaxes de Manpower. Xa nos comentastes que estaba resolto. Se me volve a chegar algún outra mensaxe, comunícoo. O tema do RPT xa comentastes, hai moita crispación, hai moita preocupación, como é lógico, entre os traballadores. Rogámosvos que o apuredes non por resolverlo xa, sino porque quedan 7 meses de mandato. Isto penso que ten que ser algo que sí ou sí ten que quedar resolto antes de volver a entrar na roda para a próxima legislatura. Bueno, todas estas temas tachadas, como xa preguntamos en plenos pasados, a entrada en vigor da chamada Lei de Benestar Animal aprobado polo BP, as protectoras e asociacións de defensa animal perden a súa capacidade de actuación na recollida de animais da rúa, ao verse ameazadas de sanción, e estes animais pasan a ser responsabilidade única dos concellos, rematando así co funcionamento das casas de acollida e cunha das vías polas que estes animais conseguían un novo fogar con garantías. Entendemos que desta Xunta de Galiza aplicouse a norma antes de dotar os concellos dos medios para asumir esta responsabilidade, mas tendo en conta que no verán aumentou o número de casos, queremos saber se o Concello adoptou algunha medida neste ámbito que vai máis alá de improvisar e pasar da problemática ou meter os animais da rúa, como aconteceu todo o verán nas instalacións do GES. Está o Goberno municipal a valorar medidas que de verdade aplaquen esta grave problemática. No apartado de rogos, queremos insistir en que se organice eficientemente o mantemento dos espazos e instalacións públicas, unha vez máis. Os parques caen anacos, nomeadamente as instalacións da área recreativa de Bentín, os columpios do Artón, que hai un vídeo polo Facebook bastante preocupante, ou o ferro, histórico ferro do columpio do Furón, que é un ferro que sale dun columpio que cando se sacaron os columpios e se volveron a poñer, o ferro seguía estando por fora. É algo que non nos parece tan complicado de amañar e que si pode ser que o miredes canto antes, porque é un ferro que pode dañar os rapaces que xogan nos columpios. Vale. Outra das cousas que urxe valorar e incluso o mellor, como xa comentábamos no pleno pasado, preparar para meter no post do ano que ven, son os camiños. Nomeadamente, rogamos que se busque unha solución para mellorar o chan de acceso ao Club do Remo de Esteiro, que se atopa nun estado calamitoso. Nada máis, moitas gracias e viva el rei. A ver, pista de atletismo, Tono. O tema da pista de atletismo ven por é unha demanda que me trasladou o Club Ciclista Muros, que quer facer unha división de triatlón, reunirme con Manu Dosil e a comunidade de Montes de Serres ten un terreo no que estaba o antigo campo de fútbol de Serres, que se lle preguntou se se podía utilizar eso para actividades deportivas. E a comunidade de Montes dixo que sí, hai que volver a falar con eles, pero temos que ter esa reunión porque o que queren facer, a idea que teñen é no centro facer unha especie de circuito de mountain bike BTT e por fora unha pista, non unha pista de atletismo, sino unha pista asfaltada ou con morrillo ou simplemente de terra. Desbrozar todo eso, preparar eso. Pero primeiro temos que ter a autorización dos donos do terreno e reunirnos con eles. Isto xa outra de deportes. Hoxe pola mañan estuve reunido cos 3 clubs e tratamos todos eses temas. O dos campos de fútbol.
con respecto a que comentabas do agradecemento da rápida atención da Brigada de Obras, só un segundo, e depois diste. Da Brigada de Obras quero dicir que foi rápida por unha cuestión moi sencilla, que xa falaran co clube de fútbol e xa quedaran en ir o día seguinte, só tiñan previsto, xa iban ir de todas, chegaron no correo electrónico, vale? Xa estaba esa solicitude. Que? Se pediu o clube o día anterior, pois pediu ao mesmo tempo. Non, o día anterior non, había uns días, non moitos, que o pedira ao club e xa estaba saco. De feito, lle reenviei o correo ao encargado da brigada e díxome, pero si xa quedei con presidente, ademais, era do clube en que ia mañán. E eu, pois, aquí tes. Foi, claro. Bueno, dos campos de fútbol, Tono, queres comentar algo máis? Queda unha cousa, que son as luces dos focos de Esteiro. O tema dos LEDs, comentaron a ti. Creo que comentara tamén con a alcaldesa. O tema dos LEDs do Xosé Luís Vara foi no momento que se alzaron as torretas, que o normal, os focos que tes teñen que estar máis alto e perdes capacidade lumínica. Pero os LEDs ahora mismo non creo que se podan poñer hasta finais de ano ou principios do que ven. Deste, home, Por deste. tema económico, simplemente. Sí. Con respecto ás obras do POS, pola conta que nos levan, se sacarán tan pronto se poidan, vale? A vontade do grupo de goberno é que se pode ser mañán que non sea pasado, evidentemente. Pero hai un procedimento que seguir, no que nos teñen que axudar e facer de feito en Secretaría de Intervención. E o traballo que ora tan pronto estea, tan pronto sea posible, xa digo, se pode ser mañá non será pasado, por conta que nos leva, especialmente no caso do Cine París, que como sabedes, ese andamiaxe que sujeta o cine nos costa uns cartos cada mes, que é importante aforrar. Pero algo inminente a medio prazo? No, inminente non é. Inminente non é, porque acaba de chegar unha resolución estes días e hai que elaborar pliegos, sacar a licitación, hai outras obras aínda pendentes de sacar a licitación. Entón, bueno, xa digo, tan pronto poidan en Secretaría de Intervención, sobre todo Secretaría, porque aí económicamente hai máis avanzado, hai partidas reservadas das obras que están pendentes. Entón, tan pronto poidan en Secretaría se sacarán. Con respecto dos animais, estamos valorando unha proposta de convenio con unha entidade que alberga e recolle animais, porque claro, o Concello non ten unhas instalacións onde guardar animais. Está facendo un sobreesforzo recollendo e atendendo animais. A verdade é que está habendo sorte e están saindo ou aparecendo os propietarios, as persoas propietarias, ou aparecendo quen os adopta. E, bueno, é o que se está facendo. E con respecto aos cans, sobre todo, que son os que máis aparecen abandonados. E con respecto aos gatos, pois estáse coa axuda de Ana Jata, estáse traballando pouco a pouco no control e na castración das colonias de gatos do casco. Xa se fixo en varias zonas do Concello para intentar evitar que proliferen o menos posible. E do mantemento de espacios públicos, con respecto ao vídeo dos columpios que dis que circula por Facebook, eu vino, e tan pronto o vin, yo trasladei, lógicamente, o encargado da brigada, porque me parece gravísimo. E o meu día seguinte iban a ir a arreglalo, vino un día pola tarde, noite, non sei, que cando podo conectar, e o día seguinte iban a ir a arreglalo porque, a ver, asustaba. A verdade é que non comprobei se foron a arreglalo, dou por feito que sí, pero non o comprobei. Non me consta, non sei, pode ser que... Non o comprobei. E, bueno, o resto do mantemento de espacios públicos, pois está a Brigada de Obras facendo todo o que pode. Ten moitas cousas que atender e agora mesmo están con piscina, bacheado e compaxinado con algo de desbroce aínda e urxencias que van aparecendo. E algunha conexión de saneamento. E, bueno, camiños para incluir no POS, pois parece ben, eso teremos lo que falar evidentemente antes de traer, vale. Bueno, con isto nos quedaron 10 minutos ata as 12 a tempo. Nada, moitas gracias e ata a próxima. Boa noite.